Boas, benvidos a Pecho 3. E hoxe fíxose a luz. Lord, I can't change. Won't you fly free, bird, yeah. Jugamos dos, contigo de cuatro. Dale, contigo de cuatro. No, dos no porque pueden cambiar. No porque pueden cambiar. No que cambia. Pero sí hacemos pecho 3. Pero sí pecho 3, contigo de 3. Bueno, David Simón, que tal desde este novo setup? David Simón recordoume a Fernando Simón. Que tempos, Teño unha camiseta de Fernando Simón. Sí? Sí. Que di? Firmada por él. Mola. Un día a poño aí en vez de Creo de que ponga Pecho Cami, 3. rollo... Ten Sentidiño. unha mensaxe. Sí, mola. Cara de Fernando Simón, debaixo, antivacunas. Casi. É de un 98 da marca. Bueno, Entón- falando de marcas, Falando de marcas, estamos hoxe aquí... bueno, xa por... bella coñecida. Que é isto? Aquí xa. Que é eso, ah? Está guapísimo. Esta cosa. A verdade é que estamos aquí moi cómodos. Estamos mellorando, cada vez Sí. setups máis completos. Aquí hoxe en Ojo al Vatio, E as nosas tazas xa son de latón. multiplicadas. Buah, A ver como increíble. sonan con agua dentro. A ver. Para, ponga tú aí que sonan diferentes según cantidad de agua. Magia, Increíble. Como sabe, Bueno, falando de electricidade, pois nada, Oficinas do Jorbatio, un Milladoiro. sí, en Milladoiro aquí. Ademais estaba vindo para aquí e hai un parking enfrente, ou seja que non tes excusa, Sí. aínda que estés en Santiago. Sitio aí para aparcar, vamos. Sí, de sobra. Sí, mira que Milladoiro ten moita xente que é moi complicado habitualmente aparcar, pero xusto está na mellor localización para vir en coche. Así Dentro da que... zona centro de Milladoiro, sí. Fernando pensou todo. No, O eso local este chulo, a verdad? Sí, quedoulle ben a parede esta con Verde, sempre con mola todo verde. Verde que te quiero verde. A verdade é que é moi guai, É moi guai. Podemos facer un croma para os próximos episodios que sexa igual, pero que en vez de poñer o jolete poñe Pecho 3. Aparte, podemos estar- Copiado así, se Molaba, totalmente. O guai que podemos estar ben iluminados porque claro, como aforran na factura da luz, encendeu todo. Sí, non é como a nós, sabes, que só temos Temos un foquito e dúas velas aí apoyando para... Encántame que está encendido aí como se fixera algo. fai algo, fai Sí. algo, ese foco fai algo. O iluminador. Home, espero que sí, senón para que o poñemos? Eu creo que con tanta que hai aquí... Foi unha cesión de Joso. Joso. De Joso. Joso, Canto tempo, Que bicho. Bueno, estamos aquí... Antes de nada, Sí? hai Primero que que decir que avisáramos que íbamos tardar en gravar e a xente está moi nerviosa. Bueno, non nos deron segundo aviso. Simplemente denunciaron a nosa desaparición á Guardia Civil e alguén nos puxo unha captura de Spotify que poñía 27 días. O cal é totalmente falso, só foron 20, pero Spotify nos trolea. Mira, se me permitides citar ante estas abusivas declaracións exigindo que grabáramos xa, se me permitides citar a KCO, me quieres, pues págame. Pagada de hostia, sabes como gravamos No, máis. pero quero dicir, os traballadores teñen dereito ás vacacións. Digo, Entón, se hai vacacións, Pero remuneradas. Además está bastante guai porque as nosas Correcto. son todas en distinta época, polo cual triplicamos as vacacións. Vamos facendo así. Vacacións remuneradas, Claro, no, a xente dirá, non colle vacacións cando non hai básquet. Bueno, eso xa se verá. Si se pode. Se podería, Si isto fora o traballo único e exclusivo, sí. sería increíble. Bueno, estamos aquí con moita chicha que cortar ademais tamén. Lovers. Sí, tamén. Que paguen tamén, 4 partidos desde a última vez que gravamos. Entón, Sí. bueno, podemos ir un pouco cronolóxicamente surfeando sobre estas victorias do Obra, que terminou cun mes perfecto de novembro, 5 victorias. E a primeira en SAR. Levábamos moito tempo sin SAR, porque ao principio de tempada coincidiron moitos partidos fora, que é algo do que xa avisara a Epi que era unha das crudezas, no, deste calendario. E recibíamos a Tizona, un partido que, primeiro, pouca historia, e sobre todo moi serio por parte Moi da serio, obra, ¿no? moi serio. Un primeiro cuarto que arranca 4 minutos igualado, creo que con un 6-7 para Tizona, e desde aí parcial de 24-0 e fundida de plomos absoluta de Tizona, e moi ben o obra
xestionando ventaxas en torno a 20 puntos todo o partido. Sí, e gana todos os cuartos e non te relaxas, non? Que di, de feito, Epifanio na roda de prensa, que é difícil manter o nivel que mantiveron, porque a min o que me gustou é que todo o partido estiveron moi activos, non? Que non, a ver, vas 20 arriba, igual un par de minutos ou 3 deixaste levar un pouquiño, non? A intensidade non se negocia. E parece unha teima que teñen os xogadores e que está ben inculcada, non? Porque habitual, sí. eu creo que, o sea, aproveitando que xa temos que gravar 4 partidos seguidos, creo que é unha das cousas que se podría extraer, non? Deste último mes, non? Sí. A ver, eu creo que hai unha cousa bastante importante que se puido ver ao longo de todo este mes, non? É que parece que están xa casi todos os xogadores en dinámica, cada un entendendo moi ben o seu rol e sobre todo que hai moita competencia, porque eu creo que, sí, máis alá de Grela e Echeguren, que estaban relegados ás fichas 11 e 12, non? Que un pouco de rotación, hai claramente dous quintetos moi aseados e que hai competencia e iso obliga a que se tú te relaxas en algún momento o de atrás te pode comer a tostada e eu creo que esa propia competencia dentro do equipo mellora moito e fai que estés moito máis motivado, perfeccionando detalles porque sabes que te poden sentar en calquera momento. É que unha das cousas que poderíamos dicir é que calquera desos supostos 10, logo falamos do novo fichaxe, sería titular en casi calqueira equipo de primeira fe, calquera dos 10. Desde logo teria 15 minutos polo menos. Sí, Seguro. minutos seguro. 15 ou así, calquera os ten. Deberían. A ver, eu creo que Sí, sí. non sei, Bueno, a maioría... O mellor se quitas a Leima Glover Trotter Coruña, que aí non hai sitio. Non falando... No, estou falando de Leima Goberto de Coruña. Tizona, que lle ganamos nos bastante fácil, por certo. Tizona Glover Trotter Burgos. Exacto. Gañoulle En Copa. en Copa. Sí, primeira derrota da tempada. A ver, hai que collela eu creo que un pouco con pinzas. Bueno, Crees que se deixaron gañar? No. No, en deporte profesional, salvo que beneficie porque... Ou que sexa un amaño. Claro, por algo tal non se fai. No, outra cousa é que evidentemente non tomes con mesma intensidade, pero que eso xa vimos en primeira ronda, que estiveron a punto de irse a casa o Obra, Estu, Palencia, quero dicir, evidentemente é unha competición a que non llevas poñer o mesmo mimo a priori que un partido de liga regular cando te estás xogando ascenso directo. Pero un equipo acostumado a gañar, ben que se vaya acostumado a Sí, perder. sí, eu non creo que tiraran. É verdad que dentro de que sexa unha derrota, probablemente sexa que menos daño lle fai. Pero a sensación que teño é que pegaron un pequeno baixón e que mellor lles veu ben esta xornada de descanso e o parón, porque xa levaban 3 partidos un pouco máis xustiños. O sea, tiveron sorte tamén co calendario ahora xusto, Bueno, peligrosamente preparado, peligroso. Equipo da Federación, ahora que non Estudiantes non parece que sexa o equipo da Federación. Madre mía, Estudiantes. Árbitros, Paula Lema tamén. Paula Leima. Paula Lema, perdón. Bueno, Hai que cambiar o apellido. dese 93-68 eu creo que comentar que a liña é esa, ¿no? Que os 10 xogadores prácticamente aportaron puntos todos e o que menos 4, Diogo, que estaba no partido antes da súa evolución, pero ninguén destacou en exceso, ¿no? Casi todos os xogadores con 7, 9, 10 puntos, quizás Barrueta con 16, que sí que fai un partido máis que correcto, ¿no? Con 18 minutos, 3 de 6 en triples. E un partido que, sobre todo, o que me gustou moito foi a batalla no rebote, ¿no? Gañala 39-33 e coa sensación de, vale, sí que houve un par de xogadas no terceiro cuarto que collen 3 rebotes eles consecutivos en ataque, que parecía que estábamos con males endémicos, pero depois a sensación de ter pechado moito mellor o rebote. Si é certo que eu creo que Tizona fai un partido bastante fora do seu nivel, porque se veñen abaixo con ese parcial do primeiro cuarto e depois é moi complicado que se reenganchen o partido, pero creo que é moito mérito do Obra. Non me deu a sensación de ser un equipo desahuciado ni nada, deu a sensación de ser un equipo superado por boas defensas en este momento. Curioso porcentaxe de 3, non? 30% nada máis. Sí, o mesmo que Tizona, pero 27 de 41 en tiros de 2. Sí, desde aí claro. cimentas moito. 15 de 35 eles, madre mía. Sí. No, eles non estiveron moi finos, desde logo. Sí, a Tizona, se non me estou confundido o partido, pois xa os lío todos. Fixéramos moitísimo daños do pick and roll, non? Se que vai recordar. Con Ramón Vilá, que foi o único aí un pouco que sí se encendeu un pouco a bombilla, pero non sei. A bombilla, Joder, estamos hoxe. Estamos eléctricos.
Ojalá ahora de repente pelos pincho a todos. Sí, temos unha chispa. E despois en estadísticas que nos gustan moito, puntos en pintura do Obra 54, puntos en pintura de Tizona 26. Pois aí tes o... Sí, claro, Casi. hablamos de que desde fora no, pero desde dentro estuvo moi acertado. Dá a sensación de que Kravic xa se está adaptando moito mellor ao equipo, por lo menos en ataque. En defensa mellor está un pelín máis... Eu vexo moi ben en termos En xerais. defensa, este último partido tivo aí un par de desconexións. Sí, a ver, blandito, pero tal. xa sabíamos o que viña, quero dicir. É un tipo que en meter ataque goles. dache... Ha venido a meter goles. No, veo a subir o balón. É verdad, de base, é certo. No... É certo. Non o fai tan mal, A ver, hai que dicir unha cousa, como... Temos uns xogadores altos que botan moi ben a bola en xeral no equipo, Sí, Westerman, Era máis pensando en Diogo igual. que mide igual que Westerman. Anderson bota un pouco outro día tamén un par de veces aí. Anda, mellorando a Suki, Hostia. Calquera 4 Mellor a Suki. En bote, seguro. Onde está Suki? Es en equipo, Sen creo. equipo. Ah, carallo. Sukiardo. E iso que ascendeu ano pasado. Xa, Cuidado. Bueno, chegou un momento de decirlo, ¿no? Sí. Don Alejandro Suárez Parera, @Suki, Alesuki. Suki. Estafador. Estafador deste podcast, no como xogador de baloncesto, pero a punto de desaparecer o podcast por culpa de Suki, que nos tirou matóns para intentar romper setup, filtrar merda dos tres componentes entre nós para ver se nos deixábamos de relacionar, así que... Bots chungos en Instagram. Sí. Nunca vos chegou un Cortar. mítico banner mandado por Suki que pone "Este viejo coge como un toro". Pues sí. Sin necesidad de pastillas. Cartas a casa. Bueno. Cartas bomba. Bueno, Suki sempre nas nosas oracións. Sempre. E, bueno, eu creo que un pouco máis, ¿no? Un partido cómodo e, sobre todo, sin run en SAR, todo o mundo moi contento, saindo bien, que despois de como empezáramos a tempada con dudas, pues era algo a destacar. E de aí íbamos a un dos partidos con máis chicha. Lovers. Fibui, Palma. bien. Hai que divertir este xogo, fai máis. Caesa. Claro, aí estamos. Grupo Caesa Seguros Cartagena versus Monbus Obradoiro, o que ven sendo o reencontro do Obra con Félix Alonso. Un Félix que non empezou ben a tempada e que Pinta de cortar. Pois igual sí, non sei eu, pero despois da tempada que fixo ano pasado Cartagena, é verdad que se lles van moitos xogadores, non? Despois de estar a un partido de meterse en playoff, que foi moita sorpresa. Este ano fichan a Faberani, que sí que parecía que, bueno, podía ser a súa referencia, pero un Faberani que está xa un pouco mellor vido a menos, apostan por Adrián Domènech, pero o resto do equipo, pues, moito melón e Alberto Martín, e moito melón a abrir. E contra Obra outra vez un equipo que se viu moi superado. Outra vez un primeiro cuarto arrollador, 15-28, para no descanso cun 17-23 poñernos nun 32-51 máis 19 e outra vez xestionar a ventaxa. Volvense a ganar todos os cuartos e unha vitoria de máis 26 fora de casa. Moi sólido, ben en defensa o equipo, 68 puntos encaixados, e eu a sensación de que en ataque sí que xa estamos vendo a ese Obra que se esperaba de Epi, ¿no? Que con ataques moi fluidos. Sí, completamente. Creo que non sei, quero dicir, é que os dous partidos son moi parecidos, tanto o anterior como a este. Sí. Ou polo menos eu quedo con esa sensación, Se dá un ¿no? aire. Como... De bueno, que está ben ter algún partido así relaxado, digamos, ¿no? Eso falamos ao salir de Tizona, Hombre, a ver, sí. Que ganas de... Está guai ganar apretado, é divertido, pero que ganas de... Que ben senta ganar cómodos, non sufrir. É que suma... Eu creo A que ver, é menos divertido, eso é Sí, certo. sí, está claro. Sobre todo se gañas. Ganar de canasta no último segundo que te meten a prórroga e non a prórroga ganar tamén un palmeo final sería hostia, pero... No, pero bueno, aínda que, por exemplo, agora contra Fiwi gañamos, creo que foi de 10 ou algo así, ou por aí, a xente, ou seja, toda a xente que me dixo que foi o partido, dixome, joder, foi un partidazo, pasámoslo xenial, non sei que, foi tal, un partido. foi moi divertido, é iso que estivemos a punto de Sí, cagala. porque este fixo un partido moi serio, entonces, bueno...
esa sensación, bueno, logo falamos del xa. A ver, hai unha cousa deste partido que para mí o que se diferencia un pouco con Tizona e é que o Obra presiona moi ben e fai moitísimos puntos cómodos despois de roubo. Ten 20 perdas, Cartagena, Que é unha barbaridade. que se convirten en 22 puntos do Obra. Entón, claro, partes de 11 canastas fáciles, realmente unha cuestión que a calquera entrenador, bueno, feito, vese un momento, creo que no segundo cuarto, que pilla un rebote Félix Alonso, un tempo morto, bueno, do que... Recordos de Vietnam, E Félix enfadado, mira que fun así, te apuñalo, dá medo, Ahora que me acordo, hai que dicir que na previa do partido hai unha entrevista a Félix Alonso removendo no caixón da basura, no? Da Removendo temporada pasada. o barro, de feito. Baixando o barro, Sí. non deixa moi bo lugar a Sí. O. Balvin Alias Chipirón. de Chipirones, que basicamente deixa entrever que, bueno, entendo que é culpa de Félix Poñelo, porque dice que, vendo que é un xogador que non estaba comprometido, que estaba pensando máis no seu contrato en China, nas vacacións e todo isto, que aínda así que o pon a él e a Brociansky, que non o pon no mesmo nivel, pero tamén deixa entrever que non estaba o suficientemente, bueno, máis que comprometido, chámalle pecho frío, basicamente, eu creo que dice, polas súas características. Eu creo que, a ver, non vamos a remover todo o que... Pero o que sospeitábamos. O que sospeitábamos todos, pero é certo que o compromiso, chámalle como queiras, pero o compromiso dos dous que se supoñe que viñan a Marcar medio liderar o diferencias. equipo e marcar as diferencias e meternos onde tiñamos que meternos, que era na Final Four. Xa non digo gañala, pero meternos na Final Four, e desentenderonse. Sí. Sí, Pero sí. sí que é certo que dice que el os pon porque... Por vergüenza torera. Exacto. Porque di que xogadores desa calidad que dice que, a ver, se ao final, por vergüenza torera... Claro, por si hai algún chino que contratará a Liga Plus que este vendo e diga, pero este tipo, que es esto? E como di José, Brociansky parecía que se iba a comer la liga, pero le dieron un palo e dijo, puf, no. Xusto. O primeiro día parecía Pero que... os dos partidos ou tres, joder, Sí, era unha barbaridade. Pero logo desinflouse. pasou de todo. O sea, algún día recordo que meteu 5 triples seguidos Sí, no primeiro cuarto. Eu creo que a sensación, con respecto, xa non vamos a remover un máis eso, pero bueno, decir que este ano, eu a sensación que teño, máis alá de que creo que todos os xogadores están comprometidos co proxecto, coa plantilla e que se ve moi boa conexión, é que sí que hai mínimo, igual que falamos de que hai 2 quintetos, eu creo que hai un xogador por posición mínimo que está disposto a baixar o barro como un auténtico perro absolutista. sí. Excepto o mellor os 5, no cal podes poñer a Galán Quen baixa o barro no base? Eso te iba a preguntar. Ule. Ule baixa o barro? Home, é o que máis, non? Eu creo que sí. Leo non é é- moi quente, mete moitas mans, quero dicir, vale, menos barro que Quintela, Claro, menos barro que Quintela, Brito Anderson e Anderson. Galán, pero si podes facer un quinteto de puro barro. E eu creo que eso. Wester non, sendo un perfil diferente, tampouco é un xogador Non é cero barroso. Non se esconde, pero non é destos que disfrute, o sea, eu creo que disfruta máis dun partido limpo que de Sí, non lle gusta... Non é Quintela, digamos. No, que ir con chicha por aí o San Martiño, ¿no? É dicir, que igual non é o seu. E bueno, nese partido precisamente Leo fai un partidazo, 16 puntos, 5 rebotes, 3 asistencias, 4 roubos para 24 de valoración en 20 minutos. Barbaridade. Moi completo, creo que está nun nivel moi alto. Diogo desperta con 16 puntos tamén, 3 de 5 en triplas, e xa se empeza a ver que asume máis en ataque, que se lleve con máis confianza, que eu creo que terminamos de ver eso no partido contra Fibui, pero a sensación que dá é que se soltou un pouco a melena e máis alá de aportar todo o que aportaba en ataque, o sea, en defensa, en intensidade, en rebote, parece ser que chegou para sumarse a causa de que os equipos de Epifanio intentan chegar a 100 puntos en todos os partidos. Podemos dicir que acreditamos, entón, xa. Diego Creo que podemos decir Diogo Brito estafador. No, Diogo Brito Anti-estafador. No estafador. Vale, perdón, confundí. Diogo Brito subliñado. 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 Sabías que hai personas neste podcast que non teñan a camiseta de Diogo Brito subliñada? Neste podcast. Sí. O sea, É probable, sí. bueno, é que nas preguntas que fixemos hoxe, alguén, José, nos dixo, hai persoas que non teñen a camiseta de Diogo Brito Persoas. subliñada. Pero pensei que se refería a persoas en xeral, o sea, que tú ibas, por exemplo, a Taiwán e había un tipo que non a tiña. Non creo, Non o acredito. En Taiwán.
Bueno, motivo de expulsión número 2. Segundo aviso. Seguide sen ter técnico. No momento que teñades técnico, podo marchar. Ten cuidado que ahora xa temos marketing, Marketing sí, pero... bueno, pero estamos cerca. Pero o marketing e o técnico é a mesma persoa. Claro, pero xa sustituímos o 50%. Tes que cubrir os dous postos, a ver como fas. Bueno, vou dicir a José que estudie unha enxeñería. Sería capaz, José está en edad de estudiar, Sí, eu creo que si lle dis que lle garantizas un posto en esta tertulia, igual sí que se fai un módulo de 6 meses. Xa somos tertulianos do básquet. Ahora sí, hombre. Unha vez que grabas en 3 sitios distintos. Se me fas así coa taza, sí. Sabes? Cheers. Bien, así por comentar rapidamente. Quería comentar unha cousa que sí que me feixo. Que pensades de Felipe? Vou facer un comentario con respecto a isto, porque non sei se estaredes de acordo comigo, pero no momento en que se lesiona Huskic, el como que parece que, parece non, toma e sube, non? Sube o nivel. Pasa que o Bill Kravitz como que... outra vez, veu Kravitz volveu baixar un pouquiño, relaxouse outra vez, sabes? Eu entendo que con menos minutos, obviamente, produces menos, pero eu non o vexo en pista como vía fai un mes. A ver, é evidente que non está ao nivel que tuvo xusto despois da lesión de Huskic, que el, bueno, pues asume toda a responsabilidade por dentro, tamén por ausencia de competencia, ¿no? Que decir que realmente se tiña que buscar, se xogabas por dentro, tiñas que buscar a Felipe, porque era o único que podía resolver. Tamén é verdad que coincide nun punto no que hai menos xogadores que asuman, porque eu creo que Galán este mes deu un subidón importante, asume moito máis tiros, entra está metendo dentro, de tres. Está metendo. O propio Anderson eu creo que está con máis confianza e tira máis. Brito, que antes o mellor, como non tiña confianza, pasaba un balón, podía acabar dentro e tiña que xogar Felipe. Eu creo que hai unha cousa aí un pouco multifactorial, ¿no? De eso, ter menos minutos, ter que tirarte menos tiros, e despois que eu creo que tamén os rivais ao preparar os partidos viron que unha gran fonte de anotación do Obra estaba sendo pick and roll con Leo, entón van a corrixir eso, saben, e creo que é un pivot que é moi bueno que fai, pero que tamén ten moito déficit no que non fai, probablemente por eso non está en ACB, un cupo dese tamaño. Hostia. Entón, si tú lle obrigas a xogar a máis de 3 metros ou recibindo, tendo que xerarse a canasta, é un xogador que lle costa moito. Sí. Fai pasos, é fácil que con axuda... Eu outro día uns. Sí, a eso me refiro, que é un xogador que lle tes que dar a canasta bastante feita, ¿no? Que eso con Leo, pues moi ben. Ahora que tamén volveu Ule, eu creo que a él non lle favorece tanto, porque Ule non o atopa tamén como Leo. Bueno, hai que ver. A ver, estamos falando aquí de un tipo que está valorando 13,2 de media, no. Decir. Pero bueno, está aportando moito o equipo. 5 rebotes por partido, 11 puntos. Sí, eso pode ser mellorar dos rebotes. Quero decir, ben, non estou pedindo máis, simplemente estou como facendo hincapié. Un par de rebotes máis. 7 por partido. Sí. Debería ser máximo rebotador da liga, co tamaño que ten. Sí, pero non é un reboteador. O sea, é evidente. E quizás isto é unha das cousas que máis chama a atención, os problemas do rebote. Bueno, xa vos fago a pregunta. Dá a sensación de que este mes se subsanan bastante, ¿no? Xa non temos esa sensación. Hostia, no partido de Palma... Pero logo ves partidos por aí, os de outros equipos, sí, moitos o mismo, O partido, por exemplo, de Leima contra... Ganan os rebotes, contra Palma. Eu creo que xa estamos nós moi aprensivos de... Vemos un rebote en ataque e xa como, Dios, que mal defendemos o rebote. Pero bueno, igual é unha sensación miña. Hai un 34-31 en rebotes con máis rebotes ofensivos do Obra que de Palma. Quero dicir, que eu creo que hai que ponderar un pouco eso. O déficit que vexo é que os interiores non son os que máis rebotes collen, que é unha cosa bastante curiosa, ¿no? Creo que están reboteando probablemente moito mellor Barrueta, Brito, Barcelo, incluso Quintela, dentro das súas posibilidades, con... Leo. Sí, bueno, pero Leo e Lundqvist, ao final, rebotes largos van a ser os donos, casi seguro, porque están emparellados con tíos de 20 centímetros menos, casi sempre. No, a ver, sí que é certo que tes 2-3 que son moi bons rebotadores. Tanto o Diogo como Junior saltan moito. Por que o Junior non é brasileiro? Debería, Carioca, o Junior. Boa, teríamos unha parella increíble de treses. Non habría hate,
No. Non existe, porque se fora brasileiro non subiría... Bueno, Xa temos un brasileiro na... mierda. Que pasou? Acabo de acordarme. Acaba de virme unha imaxe á cabeza. Cortar Junior. Que pasou? Ah, sí, pero claro, obvio. Sí, pero por algo en concreto, por algo moi grave. Moitísimo máis grave que calquera cousa que te... Moito máis grave que mandar calar o teu público, moito máis Por lo grave. de tengo la casa cerca. No, sí, pero peor que eso. O sea, en esa línea. Subí un vídeo comiendo algodón de azúcar, que eso é gravísimo, a partir de ese detalle, pero donde a ubicación poñía La Coruña, No. guión, capital de Galicia. No. Sí, Cortar. sí. De feito, vai facendo así check en todo. vou a darvos unha exclusiva. Fiwi, Palma, Fiwi. Vamos dar unha exclusiva. E é que en este mesmo momento, desde o... Como se chama? En baloncesto, claro, o controlo de fútbol, o PC Técnica. Fútbol. No, pues ponte o... Técnica, por ejemplo. O que se lle ocurriu. Bueno, por exemplo, en baloncesto se llama técnica, verdad? En fútbol piscinazo. Eso. No, pues eso, ponte en vez de PC Fútbol en PC Basket, que mellor era así. Non existe. Bueno, había algo, había un, que non me acordo como se chamaba, porque non me xoguei, pero bueno, ponte PC Basket. Acabo de anunciar que se fai un intercambio de xogadores a pelo. Junior Barrueta O Junior. por... No, Joaquín Menciano. Por Paul Jorgensen. Paul Jorgensen. Vamos a facer descartes outra vez, porque estamos moi acostumbrados a 3 extras. Ajá. Porque vamos a fichar outro extra por o 4, todo o mundo lo sabe. Eu. Sí. Sí, ¿no? Home. A ver. Eso sí, Sí. como Jorgensen. Poña algún tipo de publicación donde poña capital de Galicia. É que pensa que agora está en Coruña, Todos os que van a Coruña quedan aí tontos. A ver, pero Jorgensen hai unha entrevista que di que cando chega a España que el ficha por Palencia, pensando que é Valencia. pensando que é Valencia, polo cual sospeito que Esa historia increíble. É increíble. Entón, o mellor fichou por Coruña pensando que era Santiago porque está na provincia. Porque voy a Capital en Instagram. Capital de Galicia, joa. Dixo, bueno, Coruña é capital. Bien, e tras este impasse A ver, eu creo que estaría ben cambiar a Junior por Jorgensen, no, por cualquier xogador. que non poña ese tipo de cousas. No, por calquera, porque eso lleva de máis minutos a Brito. Porque a Epi gustalle demasiado Junior, a meu gusto. Sí. Sí, eu creo que sí. A ti gustoche demasiado Brito para o gusto de Epi. Seguramente. Ves? No, a mí tamén me gusta Junior, obviamente. Temos 2 tresazos, Pero logo se faremos. Eu creo que Brito se está merecendo un poquinho máis, ¿no? Bueno, eu creo que xa está ahora gañando esos minutos e eu creo que tendo sobre todo a intendencia que Moito ten que mellor Jorgensen que Junior. ter. Sí, no, lonxe. De feito, eu no, ver, no Supermanager teño a Jorgensen, non teño a Junior. Home. É mellor xogador. Para min, vamos. Más completo, presuntamente. Sí. Presuntamente. Bueno, e presuntamente estamos a 3 partidos de gañar Copa España. Como a 3. 3 partidos. Ah, Sí. Sí. Vamos, está. Está feito. Cuartos, semis e final. Simplemente hai que gañar a Palencia, o resto está feito. Vais a ver un calendario divertido que despois o comentamos. Vamos a pasar un pouco rápido este trámite que foi o partido contra Huesca, ¿no? 66-78. Bueno, Eh, foi máis problemático viaxar ata ali que... Bueno, a ver, o partido foi máis apretado que os dous anteriores, Sí, pero bueno, tamén falamos desa posible un pouco relaxación. Tamén xogou moito Grela, moito Echeguren. Sí, llevan minutos. 11 minutos de Alonso, 13 de Echeguren. Pois moito máis do normal. Sí. E crees que Pouco foi normal a veces de cero. crees que foi culpa de Grela e Echeguren que nos collan 15 rebotes ofensivos e que nos só collamos 4? Así obvio. Non sei, non son... Correlación implica? Causalidade. E casualidade implica? Azar. Bien, está me gustando este xogo. Podemos seguir facendo isto bastante. Bueno, a ver, eu creo que un partido de cumplir expediente e de darlle confianza a Brito. Porque mete unha canasta de 20 metros. Hostia, é certo, é certo. Claro. Tamén vin ese partido. Espectacular, 4 de 7 en triples, Junior 3 de 6, o sea, un partido para os treses, claramente. Que foron os que desatascaron un pouco eso, aparte de Don Alexander Michael Barcelowski. A Alexander. vos é a... Pregunta así, out of contest. É a posición que máis nos gusta, 3. A mí é a que máis me gusta. A que máis che gusta como espectador ou se tuvera que xogar? Se tienes que xogar, me gustaría ser 3. Eso seguro. Sin duda. Claro, porque non hai tomas scraps en zonal. Va, onde que ben facemos un equipo e xogas de 3. Serías
Xogamos tamaño? pecho de 3 contigo de... A ver, no, en zonal igual por tamaño no, máis un 4, o mellor. Igual sí, no. Sí. Eres medianamente alto, grande, Non sei postear, torpe, quero decir, presuntamente. non sei postear, non sei tirar, E tostear tampouco. Non sei penetrar, nin postear, nin tirar. E que sabes facer? Cortar. Igual defender é un pouco duro, non? E cortar? Cortar podo aprender, non parece moi complicado. Eso hai que correr. En E aproveitar nunha dirección espacios. en concreto, por un Sí. sitio en concreto. Claro, eso é cortar. Outro é correr. Claro, xa se me complica un pouco, Bueno, a mí chamou moito a atención ahora, aproveitando este tipo de partidos para ver un pouco o nivel de segunda fe para cando estemos ali, o estilo de xogo, ¿no? De Huesca Moi áxil, non? moi tizona, pero Sí, de me tiro hasta rebote, la zapatilla. bueno, este fenómeno Jaden Leon Wells, Un de 10. 2 de 16 en tiros, con un de 10 en Buah, triples. pero que non biches o partido. Sí, sí, sí. É que tirou hasta a zapatilla. Todo O tío- que lle chegaba era o tío pum, decía, estou a veña. 9 metros e medio. Hostia, non hai un defensor a menos de 1 metro. ¡Pum! E tiraba. Bueno, pois nada, que siga tirando. A ver, hai outro aquí con un 4 de 12, que bueno. Como 4 de 12? Mentira. Héctor Figueroa. Figueroa. 3 de 11, saime a min. 3 de 11 en tiros Ah, en sí, 3, claro. 4 de 12 en tiros de campo. Sí, pero non menciono ese 1 de 1 porque me parece un moi bo porcentaxe. Ah, vale, pois entón 3 de 11 en 3 tiros. de 11. Bueno, 17 minutos, Tirar 11 triples en 17 minutos é probablemente o meu soño nun partido. É que eses dous, Bueno, tío. Junior estaba negociando con Huesca porque dixo, hostia, que hai carta blanca. Bueno, que ven veño pa aquí que me deixen tirar todo. É que se pode tirar. Bueno, es el básquet en Cuba, amigo. Básquet champán. Fain igual, outro día cando empecé a tirar, tiro o que do gana, Sí. A mí me parece ben, É un xogador que é así, el. Hai que deixalo. Si, hai un par deles que isto... Pero que... A ver, eu creo que eso, primeiro, pode romperche unha dinámica favorable e meter outro partido en equipo, porque te tiras 2 ou 3 seguidos e te anotan metes un parcial de 7-8-0 e revives a un morto, Sí, está claro. Ou o mellor incluso son destas xogadas, ponte, estás xogando para remontar, poste a 4 e de repente, en vez de facer un ataque ordenado, colles con 20 de posesión e te zumbas un tiro con un tiro encima, un airball. Eu creo que os compañeiros a Epi podelle gustar e Epi ao mellor di tes carta blanca, pero non é tan fácil que un compañeiro que este peleando, que este baixando o Q, de repente que atopes ese tiro e digas, joder, me cago en tu puta. No. O sea, sobre todo o mellor alguén con un pouco de xerarquía, rollo Westerman, que dice, oye, ordeno o equipo para qué? Para que tú de repente digas, verso libre. De primeiro cuarto bote a bronca a Junior por... Creo que por as defensas. A ver, que leo un pouco... Digo. Sí. Sí. Vai a falar con él e dice en plan, joder, tal, non sei que... Sí, sí. Son os gestos. Eu O sea, en plan bien, pero... Eu creo que un pouco mariscal en cancha, ¿no? Un pouco xa... A mí incluso me dá a sensación a veces de que corrixe cousas, incluso fala con Epi, que está empezando a plantearse ese gusanillo de bueno, a ver, despois me pongo el traje. De feito, cando cambia, claro, non sei, igual non se ve na... No, en tiro non se viu. Vai cando cambia Epi, porque fai dúas faltas rápido, digo contra este finde. Contra Fiwi. Contra Fiwi. Palma, Fiwi. Vai a falar con Epi, queda falando con Epi un rato, comentando seguramente o mismo que estaba comentando a Barrueta. Quedan así falando os dous 15 segundos, en plan, facendo gestos as mans e tal, seguramente algunha xogada, algún sistema de defensa ou algo que cree Leo que non cumpliu Junior, ou que non se entenderon, ou... Tampouco se ve claro se Epi lle dá razón a Leo ou non. Sei que o falan un pouco así, queda así un pouco neutro, tal. Bueno, e ahora sí, vamos xa co Co- que máis nos importa desta semana, que é o... Rajodeiro ya? No, Ah. é o segundo que máis nos importa, perdón. Que é o noso cántico desta semana, que é Fiwi, Palma, Fiwi. Partido moi divertido. Non o fan eles eso, deberían facelo. Bueno, imaginaste que non sexamos capaces de ter cánticos novos por obra dos últimos 15 anos, pero empecemos a ter cánticos para outros equipos, A non ver, sei que. pero Fiwi, Palma, Fiwi é Vamos, fácil, ¿no? Sí, É no, no. sinxelo. Y vamos, obra, vamos. Imos. Me parece Imos. complicado, sí, igual. Cortar. O que sexa. Bueno, partido moi divertido. Eu, a verdad, non pude... Tiven que verlo en diferido, estou bastante gracioso, e vino en diferido ás 5:30 da mañá, moi ben. Uf, dura, Sí, durísima, pero había que cumplir para o podcast, así que nada, 99-89, e eu creo que dos partidos que viñen esta tempada de primeira FEP, creo que o máis divertido. O sea, para o espectador, probablemente para os adestradores non Sí, tanto. moita defensa non... No, pero non habendo unha defensa que evidentemente eu creo que foi dous equipos que xogaron
predominantemente o ataque. Eu vin moitos ataques lúcidos, máis alá despois, evidentemente, errores groseiros e tal, pero eu vin moito ataque meritorio dos dous equipos tamén, no? Canastas... Hostia, Fiwi, Palma, Fiwi... Xoga moi ben, Eu, a sensación... Xoga moi ben. Eu vin o A primeiro... circulación externa de balón moi chula. Eu vin o primeiro cuarto en directo, despois sí que tengo que ver o resto en diferido, e a sensación que tiña era, vamos 5 arriba, pero que ben xogan estes tipos. O sea, Move moi ben a bola, tío. Capalbo parece un escándalo, o sea, un base moi bo. Teñen moi bons xogadores. E logo, é certo, non sei, porque sinceramente era o primeiro partido que vía de Fiwi Mallorca Basket Palma. Non sei se sempre é así, pero tiveron un acerto máis alá da o sea, xa na tripla. Bueno, menor que nos. Sí, pero quero dicir que teñen uns... Hai bastantes tiros moi meritorios, Sobre todo os de Brian. Brian. Kobe Bryant. Cuidado, Cuidado. 5 de 9, pero aquí un tío que está tirando casi un 50% de triple, si non me equivoco. É unha barbaridade. É unha barbaridade. Que alguén dicía, no, este tío solo va a hacer este partido en toda a temporada. Sí, un huevo. O sea, tirando 50% toda a temporada, cuidado, que estamos xa falando en 9 xornadas. E a min, eso, sensación de que un equipo que sabe moi ben ao que xoga e que lle vai dar moitos problemas a moitos equipos, Eu teño a sensación, non sei como é o seu pabillón. Pensei exactamente o mesmo. Pero teñen un quinteto moi aseado. O sea, a miña sensación que teñen é que Capalbo e Bombino son este base pivot que dan moito xogo a un equipo, e despois moi ben rodeados por Matulionis, que sí que é verdad que se lesiona e tal, e ten que asumir un pouco máis, eu creo que Boca, que acaba xogando 19 minutos. A min gustou moito tamén Aramburu, parece un xogador moi potable, e despois tiñan 2-3 xogadores, bueno, Brian evidentemente como ejecutor. Non sei, teño a sensación de que van a ser un equipo mellor revelación, Igual nos equivocamos todos. É o Cartagena do ano pasado, ou seja, deste ano. Igual mellor, Sí, a sensación que teño. A ver, é certo que están agora que están con 4-4. 4-5. 4-5. Sí. Van 9 partidos xa. Sí, van 9 partidos. Claro. Nós estamos 7-2. Sí, que están aí, ou seja, que as 4 victorias son porque as merecen. Aínda que sí que é certo que comentaba moito na previa que todos os partidos os resolveran en 10 puntos, para arriba ou para baixo. Mira, perden con Cartagena no debut, que bueno, vale, igual, de 2 en de Cartagena, nervios. ganan fora Menorca de 1 punto. Palman con Alicante de 7, que eu creo que en Alicante é un resultado para un recién ascendido bastante correcto, ¿no? Cando estás empezando. Ganan ya Zamora, que en ese momento estaba invicto. E despois perden con Fuenlabrada, ganan en Guipúzcoa, ganan Yokop e agora perden con nós. Quero dicir, que non tiveron un calendario tampouco que ainda lles queda pasar por rivais pues, que lle poden vir mellor, como mellor Tizona, Cantabria, non sei. Eu creo que teño a sensación con eles que encima están moi ben entrenados por Pablo da Costa, que non sei quen é, pero cando vin, dixen, Dios, este tío ten cara, o sea, ten aura de cara lánguida. Majísimo. O sea, eu pensei que era cara lánguida. No, cara lánguida está máis flaco. Non digo físicamente, digo de decir, entrenador de onde é? Da Costa. Tío É argentino, creo, parece moi ben. Acento ten, o argentino uruguayo. Non hai dúas. Supoño que argentino. Hai bastante diferencia, pero... Que tal as sensacións na... Pois é uruguayo. A ver, de... do 92, cuidado. No o acento de Buenos Aires, Montevideo, non diferenciamos, No, eso é certo. Mira, Mati, Mati ten acento moi uruguayo. E o show un pouco máis exagerado e tal, pero eu non o diferencio, falando así de primeiras. Como se dice? Charrúa. Como se dice o gentilicio de Buenos Aires? Técnica. No, Será bonairense. Bonairense. Tío, ni idea. Non sei. Hostia, o teu podcast de fotografía... Los de Capital Federal sí. Falan igual que os de Montevideo, para min, vamos. Joder, macho. Que clase de clase. Non dixen nada do outro mundo. Sí. Porteños. Pues é verdade, hostia, sabía, o que peor que sabía. Son porteños. Porteños. Ostras. Porteños son os da cidade autónoma de Buenos Aires e bonaerenses da provincia. Claro, sí, a provincia de Buenos Aires é enorme. É un país casi. Sí. Bueno, hai países máis O pequenos. sea, a nivel habitante sí, a nivel tamaño non é tan exagerado, pero é grande, pero non tanto. Pero a nivel habitante son a burrada. Bueno, Simón, como enviado especial en SAR,
Danos as todas as impresións do partido. Moi divertido, tío. Eso que estaba prohibido de divertirse. Pero... En SAP no, quitan a prohibición unha vez cada 15 días. Pois eu penso moi ben. Que? O público moi ben, non... Sí, A ver, eu creo que sí. Cando houve que apertar, se apretou. 4.400 aficionados, bien. Máis de feito que contra Tizona, o cal é chamativo, non? Un domingo pola mañá. Bueno, domingo pola mañá, a xente gustalle ir ao básquet o domingo pola mañá, Pero vas moi sobado. Depende. Sí, vas un pouco. A que hora... 12 e cuarto. A que hora te acostaches o día entero? No, da igual a que hora te despertas. Ás 12 non é normal estar activísimo e querendo jalear. Tú no traballo estás ás 12 da mañá jaleando. Vamos, estudiantes. No traballo, non. Bueno, pues eso. Claro, Non me deixan. Pero tú date conta que todo ao final o ser humano é un animal de costumes. Entón, se tú estás acostumado ás 12 da mañá a estar rosmando, en plan, me cago en 10, quero irme a casa dunha puta vez, é atípico que ás 12 de repente digas, venga, vamos, claro, de feito estábamos todos un pouco, vamos, Fiui, vamos. Claro, porque estás dormido e non sabes con que equipo vas. Con Fiwi. Confío. No. Ojalá fora patrocinador. Bueno, Bueno, e máis allá que foi moi divertido, detalles técnicos. Donde estuvo ben a obra para ganar este partido que non parecía fácil? Non estivo ben. Claro. Donde se gana o partido para ti? Pero por que me preguntas esto? Porque estiveches en persoa e sempre se ven máis cositas. É o mismo que verlo por la tele. No. Incluso ves mellor por la tele, para eso. No, en la Liga Plus no. Eu diría que na defensa a partir de 2 minutos do terceiro cuarto. O sea, cando quedan 2 minutos para acabar o terceiro cuarto. Cando entra Brito. Cando eles se poñen por diante. Realmente Sergi defendendo a Capalvo e Brito a Brian. Vázquez, sí, donde se non saca un puto tiro cómodo Vázquez desde que entra Brito, tío. Bueno, bien. De feito chamaba a atención, ¿no? Que eu creo que sai Barcelo en un modo xogador total, anotando de todos os Barcelo foi un colores. partidazo, tío. O sea, ese tipo, de feito, estive a punto de preguntarlle a rueda de prensa si realmente realmente non preguntarlle, dicirlle que é moi guai o feito de que na segunda parte Barcelo xogara moito menos para non enseñalo, que non metera 40 puntos e que xa o ficharon a vez. Boa estrategia. No, pero sí que pensei en preguntarlle si era simplemente algo técnico por características do que estaba tendo o partido ou por dosificalo, que supoño que foi eso máis ben. Estaba funcionando ben o equipo por características do partido, ter a Sergi para defender a Capalvo óptimo, porque fixo moi ben, a verdad. Sí, hai un momento que incluso Barcelo no terceiro cuarto está emparexado con Brian. E eu creo que si un xogador outro moi enchufado tens que poñerlle, claro, tens que poñerlle un xogador en Por certo, eles cambiaban o base con Boca nas defensas. Sobre todo cando, bueno, claro, que con Leo e con Lundby si no era Por imposible, altura. claro. O sea, é máis fácil defender a Quintela ou a Barcelo para Capalvo que defender a Lundby ou a Westerman. Bueno, eu creo que eso chamoume a atención que non xogara apenas no último cuarto, pero aí a razón o sea, o tempo dalle a razón a Epi, que cando mellor funcionou o equipo é no final de partido, último realmente. cuarto. Sí, un 23-18, máis 5. Partido apretadiño, Ganamos todos os cuartos. No, empatamos un. Empatas o terceiro, Bueno, a 24. non perdemos ningún cuarto. Eso sí, correcto. E metemos máis puntos que o rival, polo tanto gañamos. Pero malos logaritmos. Eso Malos logaritmos. Estás cumplindo, Sí. Sí, o de meter máis puntos que... De momento sí, Sí. Igual para Fuenlabrada dentro de pouco, no. Porque hai outros rumores de impagos, entonces igual... Cuidado, Cuidado, problemas outra vez Ahora vamos a- polo barrio. Ahora, vamos a falar que vamos outra vez Simplemente ali. espero que sexa mentira, porque senón que catástrofe, tío. Hai unha catástrofe... Bueno, A ver, é unha vergoña, sí. Unha vergoña. Cortar da liga xa, Que O volve a ver piso. sea, abrelle un expediente. Para botalos directamente xa. É que 2 semanas CB descansa e CB descansa B. Sí. CB descansa e CB No, acúsate. pero No, xa non habría descansos. necesitas. Non Que non habría necesitas. descansos. Como? Que xa non habría descansos. No, claro. Son pares outra vez. Bueno, pero non, pero xa hubo partidos contra eles. Xogou xa, claro. Claro. Xa xogou co descansa. Non vai pasar, pero o que pode pasar é que, bueno, non sei se é verdade ou non, isto é un rumor. Sí, bueno. Completamente. A ver, un rumor que salta a raíz de que o seu adestrador en roda de prensa post-partido despois da última derrota di que Martin, un dos seus, creo que extra, se non me equivoco, non? Can Martin, bueno, un dos seus das súas fichaxes tiña alta médica E non e non quixo xogar por molestias no xeonllo, pero bueno,
Si o sacas a palestra, parece que é un tema máis ou de implicación ou que hai un run. E claro, depois xa salta ese run aí, bueno. Eu entendino como máis un tema de implicación, A mí pero, tamén, pero claro, non sí. sei as cousas que pasan por detrás, Claro. non sabemos nada. a mellor- E temos a mosca detrás da orella despois Porque do o ano que pasou pasado o ano tamén, pasado. de primeiras, saíron esos rumores e depois, efectivamente, confirmouse que eso foi certo. Entón, claro, ahora está susceptible. Bueno, cando veña a Cando Westerman el ao río suena- podcast, preguntamos como foi o ano pasado o tema. Ou Fer, ahora que volveu Fer a, Outra cousa que a Menorca. que si Fer estaba fichado na obra. Supuestamente acabaron cobrando. Acabaron de pagar. Sí, acabaron cobrando. Creo que sí. Sí, pero bueno, a final de tempada. Sí, pero bueno, tuvo que ser unha situación bastante desagradable. Hostia, que dicían que algún lle cortaran agua e todo. A luz. A luz. Non me jodas. Claro, porque non falaron co ojo al vatio. Entón a factura era moi cara e non lle chegaba. Que Estaría en Claro. caña real, De feito, supoño. o que ten que facer Fuenlabrada é falar con Fernando, tío. Zurbriggen. No, con Fernando Ojo al ojo al vatio. Hostia, pero igual aforran, o sea, quitando que gastarían, igual aforran o ano a burrada en luces do pabellón, sabes? Bueno, e no despacho de Eduardo Pascual, que tú sabes como ten miles de pósters de Bruce Springsteen con luces. ten moitísimos Está altavoces. sonando o Boring 26, exacto, altísimo todo o tempo, con altavoz de 8000 vatios. E ten seguramente seis ordenadores conectados para que non se apaguen nunca por si saen entradas de Springsteen, ter 1000 volts para poder ir a todos os concertos. E varias conexións a internet para ter diferentes IPs e poderse conectar. Nah, GOAT. Increíble. Moi bien, cortar, por cierto. Sí. Eduardo Pascual. Bueno, e aparte do partido de Barcelo, hai que destacar eso, o de Brito, que é Sí. un partido. Falamos xa o das frutas, As frutas. o da entrevista esta a Pascual. No, Non falamos nunca. podes darlle. A que a mí eu non o vin, realmente contaronmo. Claro, pues entón o mellor temos que verlo antes para contarlo. A ti non o viches tampouco? No. Eu contou o José. Claro. Pero é de estar totalmente out, Pero quero dicir, un tío que está out desde que fichou polo obra estaba out. Mira en Twitter, tío, do seu equipo. Bueno, Claro, hombre, eu espero que Se según teño entendido foi que, bueno, sabes como estaba a merda esta da frutería que os patrocina. sí, fan de vez en cando, eso Entón, Oye, decían, ¿cuál es vuestra la fruta de hoy. La fruta de hoy, la fruta da semana, cosas así, sabes? E preguntaronlle nun podcast no de Fuenla este. Sí, de Fuenla Blues. Sí. Eduardo, tal, ¿cuál es tu fruta favorita? E que eu se pilla en plan, ¿Qué? Y en plan, claro, la fruta tal, e en plan, e tuvieron que explicar yo. Por el meme de Twitter, en plan, tío, te enteras de nada, tío. Eu espero que Héctor Galán teña seguido a todo o mundo de Twitter ahora. Con alguna cuenta falsa, pero espero que... Home, eu creo que sigue a José, personalmente, para ver si José escribe Héctor Galán estafador alguna vez. Ay, Dios mío. Como espero, Twitter. espero que nos escoite Héctor, tío. A mí A ver tamén. si rajamos del. Héctor, non rajamos, tranquilo. No, solo José. Vamos Bueno, a rajar todo. aparte do partido de Barcelo, eu creo que están os partidos de Brito, que falamos que no terceiro e no cuarto se bota moito o equipo na espalda, en ataque, en defensa, en rebote, 14 puntos, Brito 5 todo terreno, rebotes. tío. Que? Brito en todo terreno. Sí. Quintela fai un moi bo último cuarto, 6 asistencias, 7 puntos e moi ben en defensa, Moi bo partido, contaxiando moito o equipo. E despois a productividade de Lundqvist, que sí, se lle poden ver un pouco as costuras subindo o balón. Subindo a bola. Sí, subindo a bola vese un pouco Por temeroso. momentos presionan tamén como animales, Sí, pero bueno, tamén eso, pois é un pouco que falamos con Dos Anxos. Son tíos que teñen cousas moi boas, pero as cousas malas que teñen na súa posición tamén son moi marcadas e os equipos cando se estudian van nos presionar. Bien, pois o mellor ten que subir Está a claro. bola ata que poñas a Lundqvist en 9 metros, Sí, cando que é donde realmente a veces fai cando daño xogaba tremendo. con Barcelo, por exemplo, subía Barcelo a bola, ella pasaba a chegar tal e marcaba xogadas. A que Barcelo vai acabar sendo un combo total, Sí. A mí dá a sensación de que vai acabar sendo un 1-2 de manual. Si sigue manexándose a pelota, compartindo e tal, cuidado. Ah, E iso tem- sí que che abre unha plaza, o sea, unha porta en ACB. clarísimamente. Porque Eu ser creo un 2 que moi puro, bueno, é máis complicado Xa. hoxe en día, que se xoga con tanto manexador, que che permite cubrir dúas posicións, pero teño esa sensación. para min porque ele está comprometido co proxecto E porque é extra. E porque extra tamén é certo. Pero bueno, é o que temos comentado moitas veces aquí, eu teño visto extras en ACB moitísimo peores que a Barcelo. Jordan y Howard. Cortar. Ese sí que cortar, Non supero ese tipo, Home, non me extraña. Non o Vale, supero. vou facervos unha pregunta. Jordan y Howard estafador. De sí ou non. Credes que estamos en primeira fe por culpa de Jordan y Howard? Sí. Eso dixo no seu momento. Única e exclusivamente. Bueno, Sí. perdón. Única e exclusivamente por Eduardo Pascual, Jordan y Howard. Sí. Eu creo que hai partidos que se pela bolas sin sentido, que esas Sí. xogadas poden ter acabado de formas moi diferentes. Sí, Demasiadas. hai que decir que si todos estiveran igual de implicados que Strielniks nesa temporada, teríamos salvado. No. No.
15 puntos de Lundqvist en 14 minutos. É unha barbaridade. O sea, para 21 de valoración é unha burrada de productividade. E despois Que porcentaxe vai de 3? 2 de 2. Joder, eso me Leva 3 triples metidos, quer decir que é un pouco coyuntural, hai que ver. Estive vendo e efectivamente non é un... non é un supertirador. Non é que non sexa un supertirador, un tío En torno a que 30 anda, non? de porcentaxe, non sei 33. ahora, pero bueno, non tira moito. Como? Pero en xeral, digo, como? En xeral anda en torno a 30. En creo. xeral, en Na outras súa- na súa tempadas vida. o tema é que non tira moito xa, porque estive vendo e todas as tempadas últimas, tanto en ACB como en LEM, non chega casi nin a medio triple metido por partido. Sí. O sea, non é un tío que se prodigue no lanzamento. Mira, E iso, na- xogando de 3, podes entendelo, de base é máis complicado. Na 23-24 en Coruña tira 14, ou seja, mete 14 de 37 en toda a liga regular. O sea, só tira 37 Tira un veces. triple por partido. Sí. A ver, e é verdad que eu creo que aquí ahora vai ter menos minutos dos que tiña en Coruña, Quer decir, que ainda vai seleccionar máis o tiro porque... En riba, vindo quen ven, Bueno, vamos a... a darle gas. Bueno, A ver, que pasou? falta algo por Darle- decir Hai que falar de deste Chicha. partido. Que falar de moitas cousas, sí. Xa está. Chicha lovers. 25 asistentes. Ese é o dato que quería dar. É que pero cantas asistencias? Fiwi, Palma, Fiwi. 20, das cales 13 de Capalvo. 13 asistencias. Récord da Liga, superando a Granger. Barbaridade, Sí. Ese chaval xoga moi ben o básquet. Sí, un 14-13 con 7 de 7 en tiros de 2. Se chega a meter algún triple, cuidado, Poca broma. De perfecto. Fichar. Eh, No, xa non necesitamos máis bases. no, Cheganos co gracias, que temos. porque hai que dicir que todo o que se viña rumoreando se fixo realidade e Mika Spite é novo xogador do Obradoiro, chegou xusto para o partido de Cartagena, que xa aí non entrou en convocatoria nin contra a Huesca, aínda que xa empeza a entrar en dinámica de equipo, e debuta contra Fiwi o domingo, 2 minutos, apenas xoga. E aquí ven a cuestión. Hai roda de prensa de Héctor Galán a semana de presentación de Mika e despois de Epi. Eu a pregunta que vos fago é: credes que a fichaxe tal e como está ahora mesmo o equipo era necesaria? Por que se fixo? E que oco ten ahora mesmo na plantilla? Son preguntas moi complicadas Sí. que non sei responder. A única que podería responder era por que se fixo. Vale? Creo que é unha aposta persoal de Héctor Galar. Bueno, pero eu entendo Tamén sí, creo que está palabrado con Epi. obvio. E creo que... O sea, eles mencionaron que intentaron fichalo en verán e non puideron. Entón, ti estás detrás dun xogador. Poñémolo o contexto, non? Ti estás detrás dun xogador. Aínda non chegou Lundqvist. En agosto ou en xullo o xogador dite, mira, eu vou para Granada porque xusto Queres cando para a CB? Granada vai a CB e tal, ti obviamente entendes que un xogador quere xogar nunha liga como a CB. Pasan uns meses e ti tes identifica o teu base que fichas lesionase do ombreiro, non é un base porque Bueno, é un base está xogando de base. de corte distinto. Que, bueno, é unha aposta... Igual que o de Mika pode ser unha aposta persoal de Galán, entendo que o de Lundqvist como base é unha aposta persoal de Epi. Correcto. Entón, sale a posibilidade de fichalo e de completar a plantilla para ter 13 fichas. 13 fichas, 11 xogadores moi bons. Non? 11 xogadores Vale. tremendos. O encaixe, aí xa non me meto porque non é cousa O encaixe miña. non o ten que facer Héctor Galán, que se o... Pero quero dicir, eu antes de fichar entendo que Héctor e Epi falan e din, bueno, vale, vamos cubrirnos as costas. Claro, a eso me refiro. Más que unha fichaxe, porque ahora mismo o equipo non este funcionando, porque vexas que claramente hai un déficit no base, ¿no? Porque pode gustarche máis ou menos Lundqvist como base puro, desde logo, creo que nadie che diría que é un purista, ¿no? De bote, dirixir o equipo e tal, No, pero claro, no. dache outras cousas, que ao mellor tamén, o que falamos, estamos vendo máis a Barcelo nese rol un pouco de combo, precisamente complementando a Lundqvist, que eu creo que sí que é unha cousa que está facendo moi ben Epi é integrar a Westerman con Quintela e a Barcelo con Lundqvist, porque tes un pouco de equilibrio, ¿no? Tanto en manexo como en defensa. E non sei, eu a sensación que teño é,
Vale, plantaseche a oportunidade de fichalo. Pero por que o fichas? Porque o teu equipo non funciona? Ou por si? É un por si, porque a liga é moi larga. Entón hai que fichar un 4 e un 5. Eu creo que No, Por si. por si. No, un 5 non, tío, temos 3 5 creo na que foi plantilla. eso, unha oportunidade de mercado. Pero un 5 que tire. Nese momento, ese xogador, Pides o sea, moito. noutro momento ese xogador se necesitas non o vas a poder conseguir. Eso Sí, é eso é certo. Pero claro, E ao final tes aí unha lesión fainada de Ludwig que, bueno, que en principio está ben, pero, bueno, yo que Sí, sé. no, ahora tal y como estamos vendo. Leo ahora leva unha época boa, pero bueno, tivo problemas con lesións os últimos anos. O ano pasado non tanto xa, pero bueno. E Eu estás creo que limitando ben os minutos de todo o mundo. a sensación que É un teño. por si. Tamén te digo unha cousa, dache moita versatilidade para o Ule. A ver, O podes mover de 1 ou 3. é que eu creo que o encaixe vai ser ese. Que Ule, o sea, si lle queres dar realmente minutos a Spite, que a ver, presuntamente é un xogador que debería incluso marcar diferencias. É que claro, non é fichar un por si de, bueno, pues por si me lesiona a alguén, ter un xogador, pues ponte un pouco un pegamento, Non é un un Pablo non Hernández, é un parche. ou un Sergio Rodríguez, que non é un tío que digas, "Buah, venme a facer un apaño cojonudo con rendemento Non é un inmediato". temporeiro. É que é un tío que en 15 equipos da Liga sería titular con 30 minutos por partido. Claro, estamos falando dun tío diferencial na Liga, quer dicir, dos millores 100%, dos millores 10 bases da Liga e o mellor 5, Quer dicir, estamos falando dun xogador que son moitos anos, son 4 anos con moi bo rendemento na Liga, que vai a Francia e tamén ten un moi bo rendemento. Vale, ACB quedouselle grande, bueno, pode ser, pero que nesta Liga en principio debería ser un tío Era un tipo que mide un 77. xa, Para CB é moi complicado. É moi pequecho, pero... Para CB é moi complicado. tamén mira. capalvo, pero quero dicir, para esta Liga sí vale. Sí, sí. O último ano que estivo na Liga é na 23-24. Sí. Fai casi 13 valoración por partido con San Pablo. 10 puntos, casi 5 asistencias, casi 4 rebotes. Cantos minutos? 25. Claro, non, é unha barbaridade. O sea, vende xogar 25 na 23-24. Na 24-25 xoga primeiro en México e logo en Francia. En Francia 2. O sea, na segunda de Francia. 26-29 en Francia. E logo dá o salto 18 estaba xogando en Granada. Que me parece, para Moito o rendemento ACB. que estaba dando, moi alto. Pero sí, é un tipo que a ver como é que non sei como van reparar. Claro. O sea, está ben, tamén non te vas cargar, pero cun partido a semana é que tampouco necesitas. Claro, e con... A ver, eu creo que vai ser eso, vai ser base. A ver, he pedido na roda de prensa que di, é unha fichaxe complicada e o rol que vai ter el é difícil de encaixar porque realmente, claro, chega a un equipo donde hai 12 xogadores que están moi ben. E ten que entender que eso, claro, non ven como pues como puido vir Dodson, que sabía que o primeiro día chegaba e iba a xogar 25 minutos, como pode chegar Zurbriggen agora a Menorca, que sabe que vai a ser coa lesión de Paul o base titular e chega e xoga 20 e pico minutos. Claro, é que chegas a un equipo no que vamos a ver que minutos che podo dar, porque non hai que olvidar que a aposta de Epi e para o que configura a plantilla para que Lundby sexa un. Que sí, que ten a versatilidade de que pode xogar o 2 e pode xogar o 3. E según os partidos, eu creo que Epi en eso pode ser un tío flexible, que che pode, pois eso, dar, igual que lle dice a Barcelo, métete un, a Barrueta que se vaya ao 4. Bien, pode xogar un pouco con eso. Eu creo que incluso en fases de partido, Sí, de ir rotando e Ludwig entrar este de 3, unha pues, vez de rol de... que Pero eso é complicado para un xogador, Quer dizer, se xa é complicado adaptarse a unha posición nova, saber que tes 3 roles distintos dentro dun mesmo partido ten que ser moi complicado, creo. E despois, que hai que xestionar os egos. Porque o que falábamos, eu creo que 10 xogadores titulares enchufados está moi ben, ter 2 por posición e Ves, eu repartir aí 25-15 é fácil. Non vexo problemas. No? No, porque creo que Epi en ese tipo de cousas moi bo é xestor. moi bo xestor. Pero Epi non está moi convencido na roda de prensa cando dice es un marrón. Sí, es un marrón. Pregunta, é un bendito marrón? Bueno, claro, a ver, evidentemente prefires ter de máis que ter de menos. Vale, pero sabes que quero dicir, nós non sabemos como vai evolucionar todo. O mellor chega febreiro e Barcelo lesiónase ou se Westerman se lesiona. Entón está ben fichado por sí. Claro. Se non hai ninguna lesión e alguén se empeza a mosquear porque que estou xogando 12-13 minutos e estou pois, defendindo ben, pero todo o mundo sabe neste equipo o seu cal é o seu rol hasta ahora. hasta ahora, pero eu creo que antes de fichar este xogador, de feito,
estivo soando semanas e tal, eu creo que se ten ter que falado con ele e dicirlle, mira, ti vas vir non a xogar 30 minutos, non a xogar 25, No, vale. igual ves a xogar 12 minutos. Claro, eso é algo que... Asumes eso. Que tamén é Nun unha cosa que... proxecto, nun proxecto de ascenso a ACB e prométoche que vai xogar en ACB. Sí, Eu creo que dixeron eso, non? non o sei, non vin si ten un más un ou como foi. Rumores. Claro, rumores. Entonces, que sea outra. Subes con esta plantilla ACB, queda esta Mika Speit, despois de ver como rendiu en Granada. Depende de como rinda este ano. Bueno, ahora non é extra. Tamén hai que, claro, estaba pensando no que ano pasado era extra. Bueno, habrá que ver. Eu creo que... Pero sí que é certo que Epi está demostrando que está facendo as cousas como el cree que ten que facelas. Ben a Cartagena non xoga, viaxa, non xoga porque leva un entrenamento. Sí. Viaxa a Huesca, non xoga. Xoga 2 minutos. E de feito, cando quedan 2 minutos e vas 10 arriba, saca a Leo e volve meter a Ule, non mete a... que lle podías dar outros 2 minutos e non llos dá. Vamos a ver, eu creo que despois do parón, que sí que é verdad que tamén o dio hoxe o propio Mika, que vai aproveitar para... Vai vir ben. Vai vir ben, evidentemente. O timing da fichaxe non é malo. Sobre todo porque Lundvik vai coa selección. Sí. Entón vai ter máis... Van Ule, Anderson e Diogo. Bien, Bueno. un por posición. Bien. Que volvan enteiros, por favor. Solo eso. Solo pedimos eso. Eso é que metan 40 puntos por partido Diogo para ficar confiante. No, que aforros puntos. Sí, sí. Que os deixe para aquí. Pero ten puntos ilimitados, non necesitas sabía. forrar. Vale, vale. O sea, é como Como cando... os datos. ¿Qué? Como as tarifas de datos, cuáles son ilimitadas. Diogo Brito, operador telefónico. Ou algunha tarifa de electricidade tamén. Tamén. Ilimitada. Kilovatios limitados para todos. Bueno, No, que los ilimitados no, pues non ten sentido esto. Ah, bueno, tamén é certo. cerrado o repaso os partidos e a fichaxe de Mika. Vamos con preguntas un pouco de esta época que nos fixeron xa. Desta época. O sea, desta tío, época, é destos 20 días é que parece que cambiamos de ano ou tempada, macho. Molaba, que Está, leváramos unha a sin xente gravar. está moi mal acostumbrada. Eu xa estou canso. Simón, repite que teñen que facer. ¿Cómo? Que teñen que facer si queren. Pagar. Si me quieres, págame. Me estilos como el sol. Bien, Veña. o equipo carbura. Gaña xa os partidos que ten que gañar, gaños con relativa solvencia e convence máis. A ver, faltaría verlo contra ganaras con un partido. Usted me gañara un dos de arriba con un partido algo mellor que ganamos Estudiantes. Bueno, claro, pero que de arriba son 2 máis. Palencia, Leima. Podemos meter Alicante. Sí. Sobre todo Alicante fora. Bueno, Alicante. A mí estánme... Que vin algún partido a mí. Alicante, vamos a deixalo como... Están aí. Sí, E non son Fuenla. Para min. Eu creo que sí que carbura. Quero velos Pinta a ben, finales pinta de ben. decembro e a principios de xaneiro co 28 de decembro Leima, 4 de Leima xaneiro fora. Palencia, Fora. Leima é na casa. Perdón, sí. E Leima logo en casa 4 e 7 en Palencia fora. e no. Vamos É que creo que te estás vamos a deixando... decir, vamos Hai a- un partido polo medio. Unha pregunta. Estamos falando outro día. Vamos a ir a Palencia. He pasado os Reyes en Palencia, non? Enganchar os dos Home, partidos. claro. Eh, Toca. Podemos dicir unha cousa. Hai un, Entre o 4 e o 7 hai unha montaña hai un día. en Palencia, Sí. el Espigüete, que entre eses días podemos subilo. Sabes que festivo é Xa mirei en o 6 de Wiki- xaneiro? En Wikiloc. Que? Sabes que festivo é o 6 de xaneiro? Según o meu móvil. A parte de Reis. Claro, pero non pon festivo Día de Reyes. Sabes como se chama ese día? Según o meu teléfono, día festivo martes 6 de enero de 2026. Ahora te pongo a pista. No. Epifanía del Señor. No. Con lo cual- Este es el día que anunció el Señor. Ainda nos vai volver a cortar Spotify Se por meter música. restaurará nuestro gozo. Venga. Creo que esas cancións xa non teñen copyright. O tema é que despois do 4 e o 7 en Palencia xógase contra, fora, o 10. Hai que ir a Ourense. O sea, Con son paz. 3 partidos, 4, Con 7 e paz. 10 fora, Palencia, que volveremos, porque non creo que nos quedemos 2 noites, o sea, 3 noites en Palencia, parecería bastante... Seguirá sendo tan naranja e tan amarillo. Sí. 4, 7 5, e 6, claro, son moitos días. Son moitas noites, Estás moito a 5 horas, 6. 5 horas en autobús. Sí. Nah, acabas o 4 e ves pa aquí para pasar Reis.
aparte. No, quedamos ali para subir Espehuete. Bueno, igual Epi vai para Burgos. E o 10 contra o Vamos a COP. Burgos a ver Reis, en Burgos. Está en Valencia, cando está unha hora. Sí. Sí. Vamos a Burgos. E 17 Pasamos Reis en Burgos. É chulo. Non era mala, Cortar. Mañana voy a Burgos. Ven tú si quieres. Vale, E vou. 17 contra Alicante. É dicir, en 3 semanas, de sábado 28, perdón, domingo 28 a sábado 17 de xaneiro, Pode ser dramático, vas de xogar 2 partidos na casa, Leima e Alicante, e 3 fora en 6 días, que son Palencia Liga, Palencia Copa e COP. Puta copa, tío. Cuidado, Se ganamos esos partidos todos, ganamos a Liga. A ver, se gañamos todos esos partidos, cuidado. A ver, Pero non vamos a gañar todos os partidos. O sí? Los equipos de Epifanio tardan en funcionar, pero una vez que funcionan, xa non lo dixo Lolo Encinas. Los equipos de Epifania tienen... De Epifanía. Epifanía del Señor. Tienen rachas muy largas ganando. A ver, eu creo que Sí, pero xa levamos 8 seguidas. Bueno, faltan 8 horas. para min, No, 7. Tes que chegar O ao- de Liga, o de Copa, digo. para min tes que chegar ao 28 sin ceder nada máis. Ahora mismo sí. quedan Fuenlabrada na casa, Zamora na casa e Palma fora. Palma, Sí, hai que están gañalos. colistas. Palma, no Fiwi, Palma. Ese es mismo. Ojalá cantaran eso no de Palmer, sería espectacular. Entón, si tú ganas esos 3 partidos, vas chegar a maratón en disposición de, vale, dependemos de nós mesmos. Vamos a dar un golpe en riba da mesa e vas a ver realmente onde está o teito deste equipo, ¿no? Porque hai xente moi dramática que dice, es que si pierdes un partido de esos ya no optas al ascenso directo. A ver, Entón no, digo, tío. estudiante xa está descartadísimo, ¿no? Sí. Supoño, non? Según esta xente. E hai que ver tamén como chega a Coruña ese... Porque hai, creo, se non me equivoco, Coruña antes de vir a xogar contra nós ten un partido contra Palencia. Tamén. Creo. A principio, de feito non sei se a xornada seguinte xa. Dame un segundo, que eu chequeo. Leima Palencia. Caldo, Mira, teñen o 7 de decembro, teñen O 7 de decembro? Leima Palencia. O 7 de decembro. Sí. Cando xogamos nos contra Fuenlabrada aquí, Que é o 4. Non xogamos o 4 ou o 5? creo que o 5. Ah, pero o 5? No, o 6, 5 somos o venres. 6, somos O o 6, perdón. Despois, por que me e despois quedaba teñen co Zamora fora, COP e Cartagena. O sea, realmente... Bueno, A veces A ver, que Palencia é fora. no, é na casa. ¿Tedes ganas de ir a Zamora? Sí. Sí, ¿eh? Sí, Eu sí, sí. entré en 2 horas, tío. Y que Innegociable. dixo Guille que está guai, que a zona bella era bonita, que era barato. Innegociable. Cando é? Non sabemos. Teño apuntado. En febreiro, creo que é. Pues vamos, ¿no? Sí. 7 de febreiro, sábado. Ah, firmar, xa está, vamos. Unha mochilita, dormimos ali, ¿no? Ou vamos e volvemos. Sí, acabando as 9 tipo. Nah, dormimos ali, pasamos a mañá e logo collemos o tren de volta. As 4, os 5. Sabes por que cando vou a Madrid sempre me pregunto quen cona subirá en Zamora? Nos. Nós. O sea, crees que Renfe ten a liña esa só pensando po partido Non Zamora-Obradoiro? creo, Zamora enamora, polo cual... Xusto. Digo eu. E igual encontramos o do Breogán. Bien. Que máis? Como lle ven o parón ahora mismo o equipo? Mal. Mal, a verdade é que Mal. creo que Sempre mal. que vas ben, os ponemos ben mal. Vale, vas ben, levas 8 vitorias seguidas, estás convencendo máis. Pero é verdad que o millor, despois desta semana que tuvo un desgaste tremendo, que eu creo que físicamente non ven mal. Bueno, sí, pero eso para todos. Non todo o mundo tuvo que Viaxou facerse tanto, un Cartagena, Huesca e volverse na mesma semana. Eso sí. Son 3 partidos moi longos, Sí. moito longo. No, Os partidos son igual de longos. Os partidos duraron o O mesmo. sea, dentro da parte da boa racha, chega na mellor parte da boa racha. Claro, eu creo que sí. E permíteche tamén incorporar a Mica. O sea, dentro do que cabe non ven tal. Quer dizer, Está creo todo que ven preparado mal para que o a Obradoiro nivel gañe. dinámica, pero ven ben a nivel Podemos timing. chamalo Micael Espiga. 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 Espigato. Micael Espiga. Mira, Espigato. Claro, cando xogue ben é Micael o Espigato, pero cando xogue mal, Miguel Espigato. Espig. Espiro. Vale. Espito. Deberíamos facelo todo con Messi. todos os Con bases xogadores. a partir de agora. Buah, encantaríame empezar a dicir en italiano ou en francés en función de se xogan ben ou xogan mal. Sería fantasía. de Bien. Liga Fantasy. Simón, tú dis que a afección estuvo ben o sábado. No obstante, tengo que dicir que nos preguntaron varias persoas. Creo que no momentos que vou que apretar sobre todo. Sí, no. O que vou é que hai un momento, creo que é no 65-67, cando se pon por diante sí, Sibus, vamos a decir. que hai varios, o sea, un sector moi pequeno en principio da afección, pero que hubo pitos.
Claro, eso non me dou conta, Pois eu puxérono varias persoas, e Quito dixome saqueo. tamén meu pai hoxe, silbidos. Pero quen? O equipo. O equipo? Sí, sí. Por que? Cando se puxeron un por arriba. Cando se puxeron eles dos por riba. Porque a xente pasou de non criticamos nada en ACB e éramos unha afición en ese sentido exemplar de que palmabas de 30 e se aplaudía a que estamos moi nerviositos últimamente. Dá máis sensación de que como ahora somos cabeza de ratón, ala, pues venga. De cartel. ¿Qué? De cartel. De cartel? Somos cabeza de Somos cartel. cabeza de cartel. Bueno, que somos? Siloé. Mal. Que exagerado, non? Para mí, a ver, aparte sobre todo en este porque eu podo entender, A ver, podo entender, vamos, que o día de Cantabria Te quentes. te quentes un pouco, che saia de dentro ese, mostrar descontento. Creo que o partido contra, visto na tele, o partido contra Fibui, vale, pode non gustar X defensas, que é certo que hai canastas moi fáciles deles, pero tanto como para pitar indo 2 abaixo, xogando Non vas a ben facer un partido ataque. perfecto. Era hai fases do partido que vas a estar peor. Joder, que rival, parece- eso así sempre. Parece que tens que ganar todos os partidos de 30 e eu creo que hai xente que había que darlle unhas nocións básicas de obradoirismo, para min, quer decir, Pode, o sea, quero aclararlo, que ahondar. non teño, sí, non. Lección básicas de obradoirismo pode implicar violencia física. Non iba por aí. A ver, En plan, violencia, o sea, como nociones básicas de obradoirismo. ¡Pla! Toma obradoirismo. bueno, se non che gustou o caldo, aquí tes 2 tazas. ¿No? Que non quero unha cunca de caldo, toma dúas. Claro, pues aí vamos. Pero bueno, eu creo que hai que silbarlle a quen silba. Pero entón igual é complicado para entender por xogadores. No, pero Porque se alguén silba e non silvamos a quen silba, no, pero entendes? Igual non é- silbamos cos que silban en vez de os que non é toda a silban. grada. É responsabilidade individual de si tú ves o teu veciño de grada silbar, colles, agárralo pola cabeza E silvaslle. silvaslle no oído, que eso molesta que te cagas. Hostia. Así, pero no oído. A ver. Buah, van a censurar o podcast porque Sí. esto claramente parece violencia auditiva. Explotou. Explotou todo. Molaba que se fuera a luz de repente. Vale, aquí non se pode ir a luz, É imposible. Y Aquí, o sea, aquí a luz ven de onde nace, de Dios. bueno, Claro, claro. la epifanía del O sea, Señor. quer dicir, a luz sale do centro da Terra, como auga e tal. Lino nun libro de Xulio Verne hai 20 anos, Viaje al centro da Tierra, que era donde se descubría que a Aquí luz, detrás, aquí de Jalvatio sale toda a electricidade. Nace de aquí. xeotermia, Non exactamente, pero bueno, para el caso se vería así. podría valer. Bueno, tamén comentan que claro, isto non estando, pero que houbo xente na grada de animación outra vez insultando a Quintela e a Barrueta, incluso con Chicha, ¿no? Facendo unha comparativa pouco acertada probablemente, pero hai xente que dice precisanse novas xeracións de obradoiristas, pois a ter fillos. Se a pregunta é precisanse novas xeracións, vale, pois venga, espabilen e metanlle obradoirismo en vea os seus Sí, pero ata Estás- que cheguen están- a grada de Estamos animación. mogambos. os mogambos. Os mogambos, Que tal os mogambos No, outro onde día? están? Está onde estás? Pero animaron. Sí, Non sei, chamaron violento a Boca. A violento. No, Nada. realmente creo Muy que, ben. creo que foi José realmente, pero bueno. violento. Eles apoyaron todos. Nada, estupendo. Parecemos un pouco violento Boca. En Parece- televisión non pareceu violento. No, para nada. Igual estaba un pouco picado, pero Pero normal, O sea, eu estou A ver, dicir non escoitei tantas veces gritar a un xogador resentido dun partido. porque non solen virex. Non solen virex tampouco que se foran desta forma. Fixo defensas moi duras. O está ben, parece razonable. ver. É o seu traballo, E eu- é un xogador así. Bueno, E eu creo, quer decir, tú ponte ahora no sí, que vas contra o ex e cumples máis ao final. Sobre te No, te pero sobreestimulas. se eu tivera un xogador que xoga contra un equipo que do que se foi así, eu espero que este extra motivado. O sea, de feito, joder, me Completamente. diría que é un pecho frío se sai nun partido como se fora un partido normal. Creo que é un partido que tens que sair a demostrar de non apostastes por min. E, bueno, non xoga mal, o que lle vin non en vez de xogou- 2 triples para enganchar ao final aí o partido, Sí, non foi meu partido. O sea, non é un partidazo, pero é un partido, bueno, bastante correcto. E con eso tamén nos preguntan si credes que este Boca podía ter un hueco en un equipo como Obra, evidentemente noutro rol distinto de Fibui. Credes que será xa xogador en formación, por fin? creo que xa non será nunca xogador de formación. Na pena, Non é extra, Non é extra. Creo que non. Como se Creo que conseguiu como se isto chamaba ahora, o de xogador de formación? JFL. JFL. Como Rowling. Casi.
Creo que no, pero bueno, eso. ¿Credes que tería Oco nesta plantilla? Quero dicir, Esta evidentemente... plantilla non. A ver, nesta plantilla, enténdese, quitando unha persoa. A quen? Lógicamente. A quen quitas? Vale, pero a quen quitas? Eu diría que non. Ta. Claro, se non xa teríamos cuatro leros. Claro, hombre, a ver, estou falando de, no caso de que non estiveran, pues, Barrueta ou Brito. No, Dios no quiera eso, que non está bonito. O Diogo, non te vayas nunca, No, pero bueno, o mellor era un tío Poñemos pasta entre todos do grupo para darlle entrada a Brito por un piso. Non teño nin para dar unha entrada eu. tieso. Primeiro, además, prioridades. Tú que prefieres, comprarte un piso ti ou que teña o Diogo aquí? O Diogo. Ah, bueno, Pois... vale. Normal, pensé que iba a responder outra cosa, que burrada. E vale, mascota, que tal? Contanos, porque hubo cositas tamén, ¿no? Sí, eu non me enterei moi ben, pero dis que como que cambiou a persona de dentro, aparentemente. Sí. Que debeu cambiar. Bueno, mellor moita intensidade defensiva. Hubo un momento que se meteu aí medio aí rozando o límite da pista, cando se iban a sacar, e o árbitro dixo en plan, bro, a ver que. Sí. Aparte escoita se ven como di árbitro, bro, a ver que. Dixo así, literal. Es que todo iso perfectamente. Sí, ves no tiro de cámara que está meténdose, creo que entre o segundo ou terceiro e cuarto, que está coa bandeira por aí e o árbitro e os xogadores mirando en plan, que é isto? Bro, a ver que. Sí, ubíquese, ¿no? Sí. Y... Nada, o único que a min a volta que deu por la bancada toda saludando parece un pouco rara, non sei. Por momentos como que había xente que parecía que non deixaba ver, que se movían e tal. Bueno, claro, eso, quero dicir, eso poder facer cos nenos cando acaba o partido, no descanso. Pero... Claro, non é o momento, non, igual mitad do partido. Home, mitad do partido non debería. Pois fixo. Regular eso. Sí. Bueno, cortar. Ahora, ter unha mascota que é un porco parece bastante guai, a verdad. A min tamén, que hai xente que di, non é mellor tal. Tío, hai poucas cosas máis galegas que un porco. Coste que a oca molaba, Porque o disfraz estaba ben feito, tío. Estaba currado. Non podemos volver a abrir o debate de Petroni. No. Era unha oca que claramente tiña... Non era unha oca eso. Bueno, claro, Pero estaba guai. estaba divertido. Parecía unha paloma grande. Sí, eso sí. Que por cierto, non existen. No. Viste como dice unha paloma bebé? No. Ah, pues ya está, pájaros no existen. Vale. Son drones del gobierno que nos vigilan con cámaras. Perfecto. Ya Mira. está. Y ahora, hay que decir, o de estudiantes, qué burrada. Buah. Sí, Vaya chosca, chaval. 54 puntos meteron. Creo que só en todo o século se quedaron 5 veces nesa anotación, o máis baixa. Que estamos falando de un equipo que xogou en ACB moitísimos anos contra Transatlántico e tal. Pero... Aparte pareceme raro que quedaran en cando foi 55, dixeches? 54, creo. 54 contra un equipo que non é de Félix Alonso, Efectivamente. Moi chamativo. Aí eu creo que hubo unha parte de revancha de Lezcano, de no vamos a ganar, vamos a machacalos. O sea, de non afrouxedes. Fixo... Eu creo que sí, Bah, 80... independentemente se xogas contra estudiantes. Sí, sempre, pero vas a mellor, xogar a meter pero máis. mellor cando vas ganando de 25, empezas a xogar un pouco máis alegre, tiras máis, e aquí foi, vamos a deixalos hundidos na miseria. Vamos a meter 52 puntos, É unha burrada, tío. É unha 51. burrada. 52. 83-52. Perderon de 31 e unha sensación de debilidade desde o segundo cuarto. Cos rebotes tamén foron un Cristo, Un Cristo. Eu creo que é unha cousa xa mental, non? Temos que empezar a quedar máis para ver partidos de Palencia de esto e así. Bueno, isto xa non que non son rival, non? No. Tens razón. De Coruña e de Que levan Palencia. 3 derrotas. A ver, van ter 6 derrotas en toda a tempada. 8 si contas a Alicante. Claro, entre 6 e 8 van a manexarse, porque van a ganar ya todos de abaixo e van a perder todos os equipos de arriba. Home, algún gañarán, digo eu, de arriba. Eu creo que non. No. Eu creo que é un bloqueo mental. Porque a derrota que teñen con Palencia é moi gorda, pero que a que perden na casa contra a Coruña encaixando 37 puntos no último cuarto, creo, é terrorífica tamén. E eu creo que xa va xogar esos partidos condicionado despois. Unha barbaridade, Eu non sei, é unha cosa que, joder, o equipo que teñen é moi un chamativo. equipo 18 puntos, 11, 12, 11. Unha barbaridade. Claro, estamos falando de un equipo que ten a Granger, que ten a Salin, que ten a Garino, que ten a Magriu, que decir que non son tíos, non é un equipo de obreros, ¿no? Para entendernos. No, de Granxeiro. No, de obreros en este caso. Falta lle Filipovic. ¿Qué? A pieza de puzzle que lle falta é Cristian Díaz. E valle perfecto. Estaba facendo unha temporada. Melloraría moito. Cristian Díaz fracasado. Non, que fixo moi bo partido no último. Sí. Sí. Dame pena, a verdade, polos compañeiros de... Os dementes. Bueno, caeme ben.
Xente Bueno, de, a ver, de o- estudiantes a ver, que me ven. a min pena non me dá ningún rival, Paréceme que é un equipo que merece estar en ACB. É un, Era un histórico ACB. Xa outro ano. É un histórico. Ou a través de Final Four. quero decir, non me malinterpretedes. Vale. Prefiro que suban eles que suba Leima. Claro. Bueno, a ver, Evidente. pero porque eles son a capital de España, no de Galicia. ¿Capital de ¿sabes? qué? De España. Ah, vale. España. Vale. Sí, vale. No de Galicia, Bueno, e a noticia que máis ilusión nos fixo hoxe, creo eu, a todos. Cuidado. Camiseta. Guapísima. Nova camiseta Ah, a vosa foi ese? especial. Sí, a túa? A miña... Descubrir que me sigue sin funcionar o couso do telepeaje. Bien. E o da Liga Plus. No, esta vez frenei. Ah, vale, moi ben. E o da Liga Plus? Sí, que se me autocancelou. Non sei como. Cortar. Dixetes tantas veces cortar que che cancelaron a suscripción. Crees? Outro día pillouseme a... que estive uns días sin ir a tarjeta, igual foi por eso. Ah, pois claro, Pois- a ver, cancelouse che Por non pagar. a Liga Plus e o telepeaxe non te funciona pola tarxeta. No, pero o telepeaje, se me mandaron un correo, paguei no manualmente, e despois de eso funcionaba varios días. Deixome de ir onte, porque sí. ¿No? Entrei na web e pome activo, todo pagado. Así que non sei como vou facer. Pues nada. Non pongo nada de non me funciona o telepeaje. que Chamar a hacer. algún lado. Sí, mañá miro. Xa que non traballo. Bueno, camiseta negra azabache, podedela Guapísima. ver na... Bueno, seguro agora un correo do clube, mentre Bueno, para que estábamos non o grabando. saiba tamén, inciso rápido, hai oferta Black Friday en todas as xusto. prendas, excepto Ah, esta. Na tenda do obra, Sí, non? Ata un venres. 25%, que se es aboado, sumas un 10, 35. 35. Canto o suadoiro ese? 33,75. 33 euros, nada máis. Como? Sí. bastante E a taza do obra de 2017, esta, sabes, é mítica. Sí. Vamos a darlo todo. Por 3 euros, co desconto. No, pero a tazas solo, No sé, temos moitas tazas, solo de pecho 3. Eu querías. O ojo al bate, Eu quería Ojo al batio. porque son de latón. Uf, Temos, buenas tazas. temos tazas de tábora. Todavía non. Aínda non. Pero estamos en eso. Como gafas. Bueno, dicir que a camiseta está chulísima, pódese comprar con ou sen mangas. É Cortar- máis, eu non entendo isto, por que é máis máis? cara? Sen mangas leva menos tela. Ten que ser máis barata. Pero Pero ten unha- o reforzado do borde moi ben feito aquí. Dirías, de feito ten medio sentido, cortar mangas. Cortar, Sí, xusto. En este caso sí. O sea, entón, como é máis caro, compras a de mangas e as cortas. Bueno, A forrar. camiseta inspirada en Santiago, Que vale 50 euros. cor 55 sin mangas, 45 con mangas. Más o desconto de abonado. 10 euros. Igual é peor a tela, Non sei, pero bueno, coller sin manga. Cor negra azabache, pola azabachería, obviamente. Co silueta da catedral, así en diagonal, nas dúas partes da camiseta, na dianteira e na traseira, e na traseira a Cruz de Santiago tamén, que vai ser conmemorativa para xogar contra Leima. O sea, o 28 vais a xogar con esta equipación que se pode facer a preventa, inclúe a serigrafía gratuita subliñada Atacando, desde hoxe ata o mércores 3 de decembro ás 23:59, o sea, tedes 8 días para pedila. Dicir que a serigrafía subliñada é o mellor que lle pasou jamás a unha camiseta. Sí. É gratis, non? E gratis. Vai incluído. É mola un huevo, tío. O sea, de brito Voy a está poñer guapísimo así. o chubo. Entón, Estuve poñer de brito outra vez. para abonados quedarían 49,50 sen mangas e 40,50 con mangas. Sen mangas. Sí, obvio. Moi ben. Bueno, habrá xente que teña frío no sobaco. Gústame as sen mangas para ir ao gimnasio, tío. Moi cómodas, Sí. Eu casi nunca as uso. Para ligar no gimnasio con outros obradoiristas, que tipo? Soy o único obradeirista que vai a ese gimnasio. No, é verdad. Eres o único que va con... Eu non te vexo. No meu Porque gimnasio, vamos a distintas horas. no meu gimnasio vai unha persona Sí. con cousa de obra. Outro día había un tipo A con veces, algo de obra. a, Sí, a sí, veces sí que hai. en un precioso delirio autorreferencial penso, saberán quen son. No. Sí, probablemente sí. Igual no, non sei. Bueno, non sei, se que che saúde, joder, non é tan complicado. Para min sí, claro. E a camiseta chegaría en torno ao 22, lunes 22, o sea, unha semana antes do partido con moi ben, Coruña. xa estamos aquí. O sea que, bueno, eso. Que é A eso? mí cartel, cabeza, De que? de cartel, Pero de onde era? de cortar. Uf. Estás diseñando un cartel do festival e non queres que me entere das bandas que contratas? No, é do ano pasado. Porque estaba aberto. É porque estou revisando como foi os contratos que vin para mirar a setlist, cosas que fago con retraso. E non fixen a do Paredes. Autista al máximo, ¿no? Non podemos decir eso, que xa nos botaron a bronca, así que no. Sí, Cortar. non sei. Non se dice. Bueno, Vale. Quédanos unha cousa que decir.
Que? Aquí non toca a canción que non falamos, por certo. Vale. No, falamos porque ainda non toca a canción. Pero, sabe, Toca a última cousa antes da canción e xa que estamos aquí en este magnífico espacio enerxético, luminoso. Ojo, Ojo al Fibui Palma, que es un equipo revelación. Fiwi, Palma, Fiwi. Uy, cortar. Ojo al latio, Bien, hoxe vamos a sustituir a nosa clásica sección xogador máis eléctrico. Xa que estamos aquí, vamos a facer un pouquiño máis divertido. Con respecto, como prefirades, ou a estes 4 partidos que non gravamos, ou só o partido de Fibui Palma Fibui. Buah, acabo de darme conta que pudimos ter feito cando gravamos en Tábara jugador máis vistoso. Hai que volver a gravar. Xa iremos por ali. Vale. Bien, vou facer unhas preguntas, entonces, así un pouco no sentido do xogador máis eléctrico, pero con distintos... Eu creo que vai ser máis fácil solo dicilo para o partido de Fibui. Só Fibui. Venga, pues con respecto ao partido de Fibui, fago preguntas, vamos a dicilo, o sea, mesma dinámica que o xogador máis eléctrico, pero así, cortitas e al pie. Veña. Vale. Quen foi o xogador máis eléctrico por explosividade nos primeiros minutos do partido? Por explosividade. Eu creo que Marcelo. Vale. 100%, ¿no? Sí. Despois, claro, porque nos últimos non puido ser o máis explosivo porque non lle dixo Epi. Porque non viron os xogadores da CB, non o levaron. É que non o pon o suficiente para que non o leven. Sí. Está clarísimo. Igual, cando metou 17 puntos, dixo, venga, hasta aquí. Cortar. Chispa en ataque. Quen encende o equipo cando todo está oscuro? Hostia, pois igual hai un par de xogadas aí, eu diría, igual o Brito ou Galán, É complicado, Eu creo que cando Galán está millón, pois fíxate que eu diría que o Brito ou Lundqvist co triple marrou Lundqvist, Sí. pero Galán fai un par 2 máis un. Sí, pero o equipo non estaba oscuro aí. Na primeira parte, no segundo cuarto, creo que el fai como, non sei se son 5 ou 7 puntos seguidos, collemos aí unha ventaxa bastante importante. Eu digo Lundqvist. Lundqvist. Venga, tú? Eu vou dicir Galán, ben. Galán. E tú? Tú cortar. Eu vou dicir de Lundqvist. Tío, acaba de falarme José. Bueno, mandoume a historia de Ojalvatio. Vale. E pone, quiero esa sudadera. Bien, voltios en defensa. Quen mete a man xusto cando máis se necesita? Vou dicir, meter a man, vou dicir Sergi. King. Sí. King. Sergi. Bien, o apagón da xornada. Quen estivo menos enchufado esta semana? Esta está moi guai porque vai no rollo do rajadoiro, pero hacia nós A mí mesmos. gusta o pagón, Sí. Vamos a incluir Mika. No. Por qué? Chistes racistas, no. No, é que estuvo peor de todos. Bueno, pensé que era porque estaba oscuro. No estuvo tan mal, O sea, 0 puntos, 0 rebotes, 0 asistencias en casi 0 minutos. Realmente bastante coherente. Epi, Bueno, ten que dar pero unos minutos. ¿a quién quitas? Claro. ¿A quién dices si no? Echeguren, pues mira, para mí estuvo peor Echeguren. Porque Mika estuvo 2 minutos en pista, con -3 en pista, y Echeguren 15 segundos con -3 en pista. Sí. O sea, proporcionalmente iba horrible. Non te vou facer unha falta. Eu diría, eu iba a decir Westerman. Non a fixo. Westerman. Home, non. Non te podes ir do partido no minuto 2 por facer 2 faltas. Bueno, a segunda... É pitada. Acaba xogando 23 minutos, O sea, xoga Sí. E acaba con 3 faltas. Creo que 6 puntos, 4 rebotes, 7 asistencias. A primeira parte non me gustou. O sea, para min están máis apagados dos Anxos ou Barrueta. O igual incluso. dos Anxos, O Barrueta. Spade, tío. Spade. A ver, pero que a min No, xuzgar a alguén non por vale, 2 tío. minutos... 2 minutos non se pode a mí xuzgar. É que non é un apagón é alguén que... Pues, que Barrota non, que Barrota fixo moi A boa ver, defensa. sería Vázquez, que logo continuou Brito. Sería clave... A ver, aquí sempre meteríamos a Junior. Por qué? Bueno, sí, que... No, capital de Galicia, venga, Junior, apagón. Junior, apagón. Junior, por certo, hai que darlle o número de Fernando, porque co que debe gastar cargando baterías do móvil de todo o TikTok. Hostia. Debe gastar unha pasta.
Igual, claro. Ojo al TikTok. vai poder ojo al O TikTok. sea, vai poder aforrar aí, me cago na leche. Sí, a ver, eu creo que vai como cargando baterías externas, debe ter varias, sabes, para Sí, poder por estar eso, por co eso. móvil. Sí, Entón, eso consume, Vai deixando un en cada asiento do bus, por si acaso. Ten unha de 100.000 miliamperios. Vai con ela así cargando. Vale, e último, subidón de enerxía inesperado. Que xogador sorprendeu a todos e nos deixou iluminados? Nah, eu creo que aquí Brito. Pues non no Galán. pero non Galán. pero non sei Porque me sorprendeu máis. Brito, eu espero todo. claro, Brito que esperamos. Claro, o sea, a partir de hoxe de Brito foi pillamos discreto, porque esperamos dele. pillamos 5 personas a súa camiseta subliñada sin que xogar un minuto coa camiseta, xa esperamos isto. Claro. O sea, somos uns iba a decir outra vez un Paco, non podemos decir. Ya, no, sí. Pois eu vou poñer a Brito. Por confirmación dos últimos Indirecta. partidos. Bueno. Moi ben. Bueno, pues nada, cerrado o episodio eléctrico. Pois non dixen aínda. Porque estamos en un plan macho. Perdón. Que eu alucino con isto. Spade. Nos sorprendeu a todos, Sí. Arriscando con ese tiro a falta dun segundo de posesión. Que tú pensaches que dixeche. Un pouco máis pase por debaixo do aro, Sí. Do cortita e Vaya. Deixaron un marrón aí, Sí. poquito. Sí. Pois E eu Cam? deixeme repasar os xogadores temos así rápido. Que nos sorprendió para bien, non te esperabas. Sí. Claro, pues a mí Vázquez, tío. Para bien. Sorprendeute. Bueno, vale. Sí, Galán está ben, veña, te lo compro. Galán, venga. Bueno, pois vamos con canción. Antes de... que, claro, ahora... Pero agora só podemos Dios, poñer Dios. 30 segundos. Sí, hai que dicir que por Cortar. en Spotify... Pero xa, que non é que nos borremos o episodio de Spotify, é que Spotify borranos os episodios. Vamos poñer 29 por si acaso. 29 segundos. 20 segundos. 29. 20 segundos. No, se día está 30. Se día está 30, poñemos 29. Se non lo tiran abaixo, deixamos de poñer. Ese día está 30, probablemente se poda 30, Sí, pero bueno, vamos poñer 20. Esto é como o Vale. da O sea, barreira a partir de ahora, cando mandamos a canción, cando poñamos a canción, logo polo grupo mandamos esta canción e dicimos a partir del minuto 27, por exemplo. Bueno, vale. Cada sí. un onde lle guste que Claro, poñamos. poñer un fragmento de 29 segundos ou 30, pero que non teña que ser xusto ao principio, que mellor... Claro. Vale, a parte que perfecto. che mole, sabes? Venga. E se non, pois o que faremos é deixar de poñer en Spotify e poñer en outras plataformas que nos permitan. Solo en YouTube, En YouTube. que sí que nos permite. Moi Os bien. amigos de YouTube. Sí. E iso que non subimos aí os vídeos. Así a xente non ten que pasar a canción. Bueno, Claro. a xente que nos vexa... E de feito, se son só 20 e pico segundos, o mellor non a pasan, porque te dá máis pereza ir saltando aí e decir, Estuve, hostia, me pasei a volver estuve para dando atrás. conta que non miramos nada para a cámara. Porque somos pouco de besitos. Somos aos guapos, besitos. guapos. Los tres son Os tres son guapos. Bueno, vamos deixar na miña liña de que este ano me plantexei ir moito máis a concertos en directo en sala. Grupo que ven a Capitol, que xa falei dun disco deles, pero Sí. vou deixar, canción Consígueme entrada aí, anda. moi obradoirista. Paranoid Fall, caída paranoide, que pode ser o que pase se Spite non encaixa. Entonces, e con pitos cando levamos 8 vitorias seguidas, entonces estamos un pouco en caída paranoica de... Estamos de Lulu, Estamos de? De Lulu. Donde, Lulu? De Lulu, non sei o que significa de Lulu. No. É de un pouco esta moderna, de delusional. Como Pero en inglés sí que o sabía, pero... estás delirando. No, de Lulu é unha abreviación, vamos. Dice de Lulu. Estás de Lulu, tío. Estás delusional. Delusional. Sí, está... Bueno, pues esta canción é un pouco así, Claro, de Lulu. Está guai, e de feito recomendo tamén moito videoclip, moito ben. Canción de Morgan, Paranoid Fall, veñen en decembro a Capitol, que teñades entradas ben, que non, que pues, día, estades por jodidos. cierto? O 20, creo. Vale. Bien, Por certo, sabes que o día da necroporra curro pola mañá? cortar. Estou de procesos de cortar, sí. Bien, Non é coña, pues aquí vos deixamos con 29 segundos de Paranoid Fall e aquí está, Bailonga. Baile preparanoide, un pouco, un poquito Bailonga paranoide. Bien. Cando chumbo apunta tanto, mala cosa, mala cosa. Non, estaba tomando apuntes. Ves, cando apunta tanto, mala cosa. Está poñendo Simón, cortar, Carlos, cortar, Barrueta, deportar. Sí. Seguimos.
Vamos a dar co Rajadoiro. Cortar. No, sabes o que pasa? Que fai moito que non vou a rodas de prensa, que é onde pillo máis apuntes. Xa sei, podemos facer unha entrada nova para Rajadoiro en vez de su. Fiwi, Palma, Fiwi. Vale, Rajadoiro not classic, porque Vale. son 4 semanas, o sea, son 3 semanas. Eu creo que podemos meter aquí de todo, non só de Figo e Palma. Venga, que se vos ocurre? Para min, o teño clarísimo. Sí? Sí. Pues dinos, si te Bueno, no, mentira, dudo entre dos. Vale, Lo podes te- dicir. O teño contrario clarísimo. Non sei se dicir Boca por violento Vale. ou... Sabes quen foi máis violento que Boca? Félix Alonso. Félix Alonso. Seguramente. Ou o Spade, Claro, pero a Spade, por sorprenderme. claro, pero a Spade xa o metiches en outra... Sí, non vale repetir. Si en xogador máis oscuro non podes meter tamén Rajadoiro. Joder, más oscuro. É clásico, non? Sí, non? Decía eso. Rajadoiro no, pode ser non classic. Pode ser non clásico. Sí. Ah, vale. A ver, cambio de persoa nun disfraz. no chicha que eu de repente A ver, recibo o- fotos e digo, parece que é máis pequeno e engordou. A ver, non sabes malos. Por qué? Yo estamos facendo que despida unha persona. Simplemente que digan non fagas estas cousas e está. Pero pode ser que é a mesma non persona. sei. Bueno, as mesmas personas. Parece raro que Simón non seguira coa liña do ano pasado e non meter no Rajadoiro Os trenzas todos. o trenzas de Tizona. Patitas, trenzas, o sea, bastante ti. Pero era patitas con cuerpito tamén. Ah, Non era como... o sea, consecuente. Como se chama? O... Non sei o nome ahora. Joder, Felicio. Infelicio. Felicio, tío, as patas que tiña en proporción ao corpo non tiñan sentido. Buah, increíble, feliz. Exagerado, Non sei, Buah. non sei como se movía. Vale, xa está. Xa Xotes. teño. Dios, isto é terrible, estou tan contento con este Obradoiro que non me apetece ni rajar. O sea, todo vai ben, levamos unhas semanas maravillosas, pero acabo de ver que Fiwi fixo xogar a Palma, todos os seus xogadores Fiwi. menos a 2, o por cual Rajadoiro para Pablo da Costa, entrenador de Fiwi, porque non puxo xogar a Jorge Martínez Cabezudo. Como podes ter un tío que se chame Cabezudo e non poñelo a xogar? Fatal, bueno. Cabezas, que foi de cabezas? Hostia, Probablemente Carlos Cabezas. Jubiladísimo, Sí, ten pinta, sí. Incluso, igual, o mellor hasta literal, No tanto, pero No, non tanto, joder. 50, póntelos ben, Por aí. 47 igual. No, más. 45 anos, Que va? Sí, é do 80. É Entonces, que solo lle sacas 13 anos, tío. Pero, escoita, xubilouse moi joven, entón. Sí, a ver. Bueno, Sí. ainda estivo xogando, En donde? Non sei, non me acordo, pero... Sí, en Guaros de Lara, en 2017. Bueno, Pero, pero fala de xogar Nima, un tipo que estuvo 10 anos en Málaga, en Unicaja. 10 anos. Era o Setkowski si tivera nacido en Málaga. Hostia, xogou en Baskonia. Bueno, chama a atención un pouco que se parece entre algunhas fotos e outras. Sí. O sea, O que nos fai pensar que alguén o suplantou. sí. Como Chicha Robert. Bueno, e tú, David? No Classic, Rajadoiro? A verdade é que non... Hai un de Fiwi que... Onde xogaba o ano pasado? Espera que o busco. Bombino. No, o francés. Laurent de Sam. Por certo. Por certo. Menush. Menush. Pa min, Menush. oiches, creo que cambiaron o Rajadoiro. Vale. Dalle. A José. Por qué? Porque no partido gritou fácil 57 veces Vale. a Brian Vázquez, fracasado, non metiste un triple en tu vida, los outros partidos non metes ni uno. Creo que é o tío con mellor porcentaxe de 3 Sí, da sí, liga. tiña 40, casi 50. Vale. Pero José que Non entón clásico. así, porque non o tiña, non lle fixera vos coaching, sobre todo no 40 veces. Encántame porque gritou a Brian o que lle tería gustado gritarlle a Junior. Sí, bueno. Xusto. Menush. Menush. Sí. Por francés. Por chamarse Menush. Menush. Vale. Xogou o ano pasado en Oviedo, por eso me acordaba, Ostras, me recordaba. Non me daba conta dele. Sí. Que pouco seguimos la liga, De verdad, que desastre. Ostras, chamase Brian Antonio Vázquez, Va sin nombre tamén, Mima. Bueno, Rajadoiro un pelín descafeinado. Simón, na Sí. nosa liña de que este ano todos os entrenadores de primeira FEM nos caen ben, roda de prensa, que nos ven o entrenador de Fiwi.
Sí, moi ben, tío. Sí. Sí. Fichar. Majísimo. Primeiro, que cando entra de unha semana a todos, 1 a 1, o cual... Un a un? 1 a 1. A ver, éramos 4 personas, creo, 3. Xa, pero é un pouco raro, sabes? Sí, Que sí, foi entres e cada lle des un- a man aos periodistas. Eso, bueno, periodistas. Vale, esa é a tua opinión. Esa é a tua opinión. As periodistas... Periodistas del Twitch. As periodistas e a min. O sea... E eres igual que a todos, tío. Bueno, teño base de prensa, pero periodista... Acreditado. Eso é un título que no... Acreditas. Non sei se... Claro, acreditador. O sea, o meu título propio non sei se siquiera se merezco, como para merecer así. No, xa che digo que non. Vale. Pues confirmamos. Pois, moi ben nese sentido, moi godo. O primeiro que fixo foi dar as gracias a todo, bueno, a toda a xente do Obradoiro, staff e tal, afición, que os recibiran super ben, tal, moi educado nese sentido, moi majo. Supoño que foi porque houve un momento que o sábado pola noite os vimos en Plaza Roxa. Sí, cruzamos con 3 E dixemos, sí. mira os de Pigo e tal. Joder, e en vez de abuchealos e tirarlle pedras, foi en plan, joder, tal, mira que majos. Ostras. Pasaron 3 consoladeras, sí. Co chándal. Que curioso. Sí, Pero eso, supoño en que plan, era camiño. como moi agradecido, moi educado, gustoume como falou do seu equipo, entendeu? Fala ben, Sí, basicamente dixo eso, que quedaba moi contento, bueno, que agradecía mucho el esforzo dos chicos, básicamente. Los No, chicos dixo tamén. eso, Los chicos porque realmente, a pesar de todo hacia o tiro do verdadeiro, ben facer do verdadeiro, que estiveron aí enganchados sin arriesgarse demasiado todo o partido. Que, Muy bien. iban un pouco así. Ben, moi ben, que é moi simpático, tío, moi majo. Bien. E ao marchar de moito zamán. E seguindo co teu protagonismo, fora o CB. Tes algunha perdita? A ver, Hai cousas. me veías un pouco por encima, non estaba moi rico, pero bueno, algo hai, para que non me despidades. Para que parezca que aporto algo aquí. Venga. Vale. Bueno, esto, xa que estou super hoxe hater de Spade, porque, bueno, dame por aí. Ocorrúxeme durante... Non o tinha pensado, ocorrúxeme sobre a marcha. Se pareceuche ben, vale. Sí, ben. Puxo a atleta blanco. Que tal o novo? Xogou algo? Anotou? Como vistes? E puxo a de Pecín Montino. Calentou bien, nada máis. Pero te digo que me fai Fantástico. moita gracia a xente que entra no foro a preguntar que tal o novo, anotou como se fora máis rápido entrar no foro, loguearte, escribir eso, esperar a que che respondan en vez de ir a As estadísticas. resultados, mis marcadores, lo que sea, para ver si me Hai xente que é classic no foro, tío. Moi clásico, eh. Enchufa eso, se queres. No, estou ben así. Bueno, y seguramente Qué hai cheno, xente joder. que Está guapa, non está como esta, está guapa. Pero esa, teño 3 así desas. Soy Epifanio ahora. Sí. Bueno, luego seguimos. Paco Nogueiras, contexto, están falando da mascota, vale? Vale. E dice, pois a mí o porco pareceme ben, que se aproveita todo. Razonable. Moi Touché. ben. E o que contesta F500 Blanco, Vale. que foi de Loca Petroni? O cañá de Picheleira. Hicieron paté para la cena de equipo. ¡Tarán! Y hasta aquí mi sección Foro ACB. Fiwi, Buah. Palma, Fiwi. Podes acabar todas las secciones por CB diciendo ¡tarán! Porque me parece moi ben, Vale. O sea, moi boa intro. Teño que dixir moi ben o último... O último tweet, claro, máis gracioso. Sí. Bueno, Dime conta que facer a miña sección é moi fácil porque só teño que pasar así comentarios que vexo comentarios cortos, porque os largos non valen. claro, bueno, Entón vou facer moi rápido. sí, realmente A ver, houve unha época o ano pasado en que el tiña Foro ACB o día a todos, Podía volver a facelo, verdad? a verdade é que sí. Ahora que non traballas, É que no traballo anterior podía facelo máis fácil. Ahora traballo un pouco de verdade, digamos. tes traballo malo ahora. Tengo que traballar de verdade, sí. Bueno, últimas preguntas dos ointes que deixei creo que as máis interesantes pero ao final. Moi ben. Podemos chamarlos escuchantes. No, Vale. no, porque eso si foras de Vigo sí. Pero sendo É que no sur confunden ver con mirar, no norte oír con escoitar. Sí. Sí. Ah, non sabías. En Coruña dicen... Somos la capital. No te oí lo que me dijiste. Bueno, eso puedes decir relativamente. Vai ser gracioso que os de Coruña. O sea, si existe esa ubicación en redes sociais, quere dicir que hai xente de Coruña que realmente cree que é a capital, e iso vai chocar moito cos cánticos que vai facer José cos partidos contra Coruña. ¿Crees que vai a ir o partido ao final? Eu creo que non. Presencial. Pero en serio esto. Tan exagerado. Podemos llevarlo sin beber, hombre. No, non ten que ver con eso. O sea, de feito, mellor, se vai bebido, ten menos risco de que lle pasen esas cousas. Que fulano, O sea, un odio. ¿Qué tipo, No, porque é visceral, eso está dentro. Eso é educacional, Simón. A ti pasarache con outro sitio. Probablemente. No. Pásame con Siloé. Ves? Pues imagínate que é o mesmo. Uf, Claro. verdad, non podo ter un concierto de Siloé. Bien.
Vese máis variedade no xogo do equipo que o ano pasado? En ataque. Variedade, máis alá de fluidez e tal. Bueno, variedade igual non, Variedade non creo, hai moita fluidez. O que vexo é a ABC que funciona bien. Moi ben, O sea, debe ser un A moi difícil de defender, un B moi difícil de escautear. A ver, sabes que pasa? Dicía que iban a meter cousas novas agora no parón tamén. A ver, bueno, é verdad que agora o calendario non deu moita tregua, ¿no? Entre desplazamentos, moito partido fora e tal, que sempre tardas máis que na casa. Ahora é un bon momento para crecer, pero, bueno, eu que teño a sensación é que vemos moita máis actividade. O sea, que o ano pasado parecía que había moi poucas ideas e este ano todo o mundo se está movendo, moitos cortes. Me parece moi gracioso, perdón que te interrumpa, Sí. son así de retraso mental, eu. Vale. Que haya donde está o cuadro de luces, un cosa pon riesgo eléctrico e un trueno. En serio? Ojo al vatio, riesgo eléctrico. Joder, violencia eléctrica. Perdón, a cabeza non para. Bien. Sí, eu creo que, a ver, eu creo que hai un pouco máis de variedade que o ano pasado, porque o ano pasado había Barcelona Sistema. A ver, variedade máis hai. Nos Non non temos moita idea, pero Xa, por que non lle escribimos a Epi e que nos pase o libreto para ver. de xogada? Sí, por velo, por A mí curiosidade. sería Encantaríame. super curioso, Sí. E logo o filtramos por aí. No, buah. E se nos poñemos obsesivamente a entrenar ata que nos fiche obra só para que nos pasen o libreto? Xa non estamos en idade, é unha Bueno, non pena. estarás ti, que eres viejo. Eu estou todavía, ahora mismo, en edad de madurez baloncestística. Pode ser, sí. Esto mi prime, Creo que son como Tomás Esclavo, casi. No. Por aí. Es como Tomás Ardo. Sí. Vale, entonces sí. No hay treses como yo en primera fe. Por otros motivos, pero... Vale. Credes que co nivel defensivo que está... Creo que o nivel defensivo evidentemente subiu estas semanas con respecto aos primeiros, ainda que contra Fibui houve momentos malos, pero probablemente condicionados porque fora o terceiro partido nunha semana, cos desplazamentos e tal. Coa defensa chegará contra os de arriba? Bueno, pues igual Chegou sí. contra Estudiantes. Ya, pero porque Estudiantes ten un bloqueo mental contra os de arriba. E solo gañamos de un. Fora. Fora. Hai que... Calma. Hai que defender. Calma, Calma. Hai que defender calma. menos. Hai que saber hai que facer o que sabemos facer, Atacar. atacar, que é moi ben, e intentar roubar balóns e correr. Sí. O sea, hai que defender, pero en primeiros segundos de posesión. Pero a veces as defensas de os partidos tamén, joder. Sí. Non ascender. Pero non somos Xavi Pascual e vamos xogar a 60 puntos, Como isto, Somos Os ataques ganan- Toñitén, vamos a xogar a 52. claro, os ataques ganan partidos, as defensas ganan campeonatos. 1980, San Antonio. Por certo, O Detroit. Por certo. Sí. Non sei se os acordáis. Pregúntanos tamén si co crecemento de Diogo en rebote, defensa e intendencia o vemos xogando minutos o 4. Porque como Epifanio non lle vai quitar minutos a Barrueta, para deixar que crezca máis todavía o Diogo, Pois eu de momento non. Están hai que xogando darlles- ben. hai que darlles o 2 ou o 3. É un alero perfecto. É un alero. Pero ten que xogar 35 minutos, entón hai que darlle minutos a Barrueta en outro lado. Outro día xogou un Deixa pouco. de que... Outro día estivo un rato 2, non? Que outro día, o de Fibui? Sí, uns minutos creo, nada. Non fun consciente, a verdad. Creo que sí. Creo que velo ás 5:30 da mañá me interrumpiu un pouco a Eu tampouco son visualización. consciente porque o vim rapidísimo. Me sona que sí, que estivo un ratiño. A 3 por. Pois, No. e con música de Benny Hill de fondo. E chupo en plan, no fures, no fures. E xogou espiando. Non vale furar, Furar non, A ver, eu como teño a teoría de que Diogo é Thomas Scrap e necesita xogar 35 minutos, hai que darlle minutos de 5, se é necesario. Ai, Dios mío. Eu creo que non, pero bueno. Eu creo que tampouco, Creo que está por riba del Barrueta xogando 4 e creo que Diogo é máis puro todavía, Sí, a ver, como 3. Berrueta ten máis físico para dominar na zona e Diogo ten mellor boto de balón. Voto. Diogo Voto. Ten mellor manexa de Buah. balón, pode subir mellor a bola que Berrueta. Diogo Voto Brito é un nome increíble. Diogo Boto. É Diogo Manuel. Diogo Emanuel da Sousa. Da Sousa, Sousa. Brito. Increíble. Ova do Barcín. Da Sousa. Bueno, que xente desquiciante. Como sou? Temos que fichar no 4-1-5. A ver, acabamos de fichar de A ver, momento. escoita, non Por quedamos que queres que facer? non quedamos que íbamos a nombrar a quen nos facías preguntas. Sí, pero hoxe non tiven tempo, que eran moitas preguntas e non tiven tempo. Pero hai que intentarlo, Sí, pero... Así damos un pouco de feedback a xente. Sí.
Espero que todos se sintan... Vamos a imaginar que foi José. José, dice, todas as preguntas José. Quero censurar a un ointe, A ver, vamos escuchante. porque me pareceu mal un comentario que nos fai. Que eu digo que nos fagan preguntas. E este, en vez de dicirnos preguntas, puxo rajadoiro para Lundqvist porque solo juega mirando sus números. E eu, Como? no. O sea, fixo moi bons números. Sí, non me parece, o sea, o que dicimos, creo que non é un base o tipo. O sea, Ves, é que ese hai que sacar a palestra para ver quen é, por se alguén lle quere pegar. Claro. No, non hai señalar, violencia. hai que señalar. por si Lundqvist quere tomarse as A ver, reflexiones humanas. non me digas a min eso, que non me peleei na miña vida, joder. Non sei, non teño a sensación para nada de que xogue mirando os seus números. No. No, a mí tampouco. É verdade que é un xogador que é máis vistoso que outros números. Quero dicir que hai xogadores que o mellor aportan moitísimo sin ter números e o leveselle moito os Rinde números. moito numéricamente nas estadísticas, pero Sí. bueno, cada vez que lle preguntas a Epi por algún xogador que non rinde tanto numéricamente ou nas estadísticas, el sempre di iso. Eu non me fixo no papel das estadísticas para un xogador, senón que me fixo No partido. no partido e no que me dá no partido. Hombre, que tamén lle pagan por eso a Epi, porque senón todos xogaríamos mirando números e dicir, fichar. Xusto. Quero dicir, non só son números, que fai números el, moi ben. Quero dicir, hai xente no equipo que necesitamos que dé números. Vale, e agora si vou dicir Tom González Totem, que nos fixo moitas preguntas como se fora pues, outra sección enerxética moi rápida, de cortitas e al pie. Vale, Tom, gracias. ¿Cuáles consideráis que son os principales puntos fuertes del Obradoiro en esta liga? Pero tesme que dar opcións para escoller se son cortitas ou OP. No, tens que dicir 3 palabras, puntos fuertes. Ataque, fluidez e intensidade. Diogo da Sousa Brito. Vale. No, sí. Perfecto. Sí, a ver, ataque, actitud y Non ten que ser 3, O sea, podes dicir 2. ¿cómo se dice? Como equipo. Equipo. Eu Equipo. estaba pensando en equipo. Vale. Eu diría rebote, defensa e Eric Washington. Sí, ¿no? Sí, Fíxonos crecer todo eso. O sea, lo que no te mata te hace más fuerte. Correcto. Bien. Comparado con rivais directos, que distingue o Obradoiro? Lo mismo que o anterior. Non se distingue porque ninguén xoga con Eric Washington. Entonces, ¿Qué nos distingue? esta gústame. Crees que o equipo está por riba igual ou por debaixo do esperado hasta a fecha? Para O sea, min pretemporada, claro, lógicamente. para min está un pouco de por riba. Para mí unha gota por debaixo. Eu esperaba como moito ter unha derrota. Para min, numéricamente estamos por debaixo Non estou e de contando- sensacións estamos mellor. Non estou Sí. contando, non estou mirando que vamos 7-2. Terminando as sensacións do Estou equipo. mirando as sensacións. Sí, e a o- min o equipo facía moito tempo que non estaba como mes e medio Tranquilo. tranquilo e disfrutando dos partidos. Bueno, a ver, claro, en ACB eso era imposible. Claro, pero o ano pasado en ningún momento estuvemos así. Porque non lle demos tempo a Goat Zalo, que, por certo, este fin de semana volveu a ganar, está invicto todavía en segunda fecha. Nah, increíble. Leima Colonia. Fichar. Vai a fichar Leima ano que ven que vai ser graciosísimo. Igual o ficha Estudiantes. A ver, sería espectacular. Vale, sí, eu creo que, bueno, vai un pouco na mesma línea. Crees que o estilo de xogo do Obra evolucionou máis ou menos como previsto? Sí, o que decimos, os equipos de pitardan un pouco e despois van hacia esto. O sea que realmente sí. ¿Qué os ha parecido la expulsión de Chicha? Esto ya está comentado, Simón. Sí. Penalti para Madrid. Sí, foi eso. Chicha foi sobre o partido de Madrid. E, falando de expulsións, unha cousa curiosa que vimos outro día foi a expulsión de Javi Masaguer nun partido de Baxi Ferrol, que é unha cousa super chamativa, ¿no? Realmente Sí. que bueno, parece ser que aí expulsaron os adestradores e fixeron que os árbitros fixeron que identificar a policía a varios aficionados e pediron despois seguridade para sair do pabillón. O sea, debe ser destes partidos quentes. Tarxeta vermella aos árbitros. Pero, a ver, eu estive vendo un pouco así a movida en Twitter e pouco dicía xente... Foiselles das mans. Árbitro comprado, Foi partido moitísimo. regalado. Pois sí, das mans Os árbitros. aos árbitros, sí. O sea, que non foi nada... O sea, entendo que a expulsión de Javi sería por falar durante o ataque Pero, do rival, non? pero, Como pero pasou por, contra o Cobo. por lo que estive lendo, non, Bueno. O sea, que non o fixo, vamos, dicía.
Vaya En Twitter desquiciado. poñía a todo o mundo que fora un pouco así cousa rara, pero bueno, non sei. Bueno, serían árbitros de Coruña tamén que odian a Ferrol. Claro. Supoño. É moi probable. Igual foi Pablo Lema ali a sentirse protagonista. Eu estaba E yo, pensando- todos fuera, venga, identifica aí al presidente. Non quería decilo, pero xa o dixeches ti. Ah, bueno, pero sí que quería decirlo, obviamente. Pablo Lema. Bueno, pues para cerrar, Hai que recomendar. sí, sempre recomendamos. Xa non? teño a recomendación. De banda o disco? Disco. Disco, es tú. Discos tú. Venga, disco es tú. Yo quería poner disco estupendo, pero non o cogí entero. Vou... a ver, tes que falar dese disco que levas poñendo non sei canto tempo que non escoitei nada. Ah, Simón. sí. Bueno, Simón, obvio. Eu vou recomendar un disco de 2009, obviamente, Obvio. dun grupo que xa vimos no Son do Camiño este ano pasado, De que ano o disco? 2009. Pues creo que o meu igual, De Prodigy que sai bien. Sí, no, o meu 2008, joder. Invaders Must Die. Oiches, o meu 2008. 2008. Jódete aí. No, jódete tú. Jódete tú. Joder, tú, que te gusta máis o seu que máis antigo. Sí, claro. Claro. Pois vou recomendar o Invaders Must Die de Prodigy, que me parece un discazo increíble. Moi bien. Vale. Messi. E os tres temas que vou recomendar son Invaders Must Die, Omen, que é un terrible temardo, e Take Me to the Hospital, Vale. que non sei se a pincharon, a tocaron, non sei que fixeron, pero unha das últimos temas que puxeron ou que tocaron no concerto é unha locura. Acredito que é un auténtico grupazo. E o disco, pois, teria que escoitar inteiro, porque a verdade que non teño o placer. Son dous Oh. discos, de feito, e o segundo son todos remixes. Vale. Simón, Simón, que vas a recomendar? tú que nos recomendas? Eu vou recomendar, se sabedes, 2008. Late of the Pier, se pronuncia así, a verdade, non sei. Podría ser. De quen? Llámase así o grupo. E o Late disco? of the Pier. Fantasy Black Channel. Fantasy? Black Channel. Bueno, bien. Vale. Que nos podes decir? O único disco da banda. Vale. Hostia. O único disco que ten a banda. É unha mestura de cosas que está bien hecha, non sei moi ben definilo. Pero son nenos. Será. Mezclan aí un pouco os sintetizadores con guitarras, con tal, e sona, vai vos recordar a moitos grupos, moitas partes de cancións, pero parece que está todo bastante ben integrado. Vale. Gusta bastante. E que tres cancións nos recomendas? Pois mira, vou recomendar Broken, Broken, The Birds Are Coming, The Birds Are Coming. non sei se dicirvos White Snake ou Rápido. Fokker. Unha das dúas. Fokker, veña. Fokker. White Snake está guai tamén. Vale, como bonus track. E xa que estamos falando de discos desa época, eu vou dar tamén un de 2009. Moi ben, Esta recomendación acredito esta recomendación. dunha banda que a mí me gustaba moito, que volve ahora, que Xa non te gusta. que tiña, no, ese no. Que tiña, bueno, que Ed Sheeran lle escopiou unha portada, o cal é bastante bochornoso por parte de Ed Sheeran, que non ten Non ten diseñadores, Sí, o que? non me jodas. É un Double. Sí, un grupo que se chama Double XX, DXX. Disco que se chama XX, pero é bastante contradictorio porque no disco a portada é unha X, non son dúas X como o grupo nin como o disco. O sea, X. XXX. Porque creo que se ves por outro lado ten outra. Pode ser, Fillo da Spotify. puta, agora Non está en sí 3D. me entendo. Non está en 3D, puto Spotify. Pois eu compraba vinilo para que teñas as dúas. Discazo, E como cancións, Sí, escoito mo hoxe ou mañá. sí. Recomendaría sí o sí Crystallized, que me parece un tema tremebundo, e despois Stars e Shelter. E van volver tocar, non? Sí, volven ahora. Creo que van, se non me equivoco, de cabezas de cartel do Primavera Sound, pode ser? Son grupazo, Sí, Pasa que sí. estou Son mirando tamén. aquí que tiveron un montón de líos e cousas. Por eso, é destos que, como Asis, hai que aproveitar para ir velos mentres volven a estar xuntos, porque se non se acabou. Romy, Oliver Sim e Jamie XX. Jamie XX, que estuvo por separado. Romy XX. Bueno, pois, moito ben. Moi ben, botaba de menos gravar. E agora, outras 3 semanas. No, a semana que ven... Ah, claro, non hai Non hai partido. partido. Joder. Ata... Podemos facer un especial Mick Spade.
Ata o Ah, eso 17. Sí, 15-17. O sea, preu pos Zamora, xusto. No, 15 no, non. 15 no, pois 17, 15 sí, imposible. efectivamente. Ata o 17. O 17. O sea, despois do partido contra Zamora, facemos Fuenla e Zamora xuntos. Bueno, ben razonable, Sí. Últimas vacacións deste ano de pecho 3, así Sí, que tranquilos, todo non mundo- vamos marchar máis. Que todo o mundo fique calmado. Pero sí que é certo que non vamos a estar no partido de Fuenlabrada. Bueno, ti e máis eu. No, acredito. Eu sim. Acreditando. Creo que sí. Sempre deixamos Cando algo. é o partido Fuenlabrada? O sábado... Uf, igual non estou. Sábado, Sábado 6, Non estou. Pois nada, ás 6:30 da Que tarde. catástrofe. non vai haber ningún acreditado. Estou nunha isla que non me acordo cal era. Nunha isla? Sí. Nunha illa do Caribe? Reminiscencia de miña terra galega aquí, Claro, claro. He tenido que emigrar, por ejemplo, no. Nunha illa de África. Non, Uf. Joder, macho, ¿cómo pagan nunha illa de África? ¿Cómo pagan en este podcast? Que aquí Cuidado, se desplaza todo Dios. Que da gusto. Vacación. Bastante barato, verdad, por eso vamos. Ah, bueno, bien. Ah, bueno. Bueno, África, claro. África. Sí. Compra Ben. illa. Non me acordo se era Lanzarote ou Fuerteventura, unha destas. Ah, bueno, Lanzarote mola, tío. Creo que Lanzarote. ¿Sabes qué? Sorprendentemente... Cal é o que ten o parque volcánico guapo este? O Timón Falla. Lanzarote. Lanzarote. Pois vamos a ese. Sabes que sorprendentemente... Eu non o sabía isto. Igual parezco parvo, pero... É tempada alta en Canarias. Agora. Eu tamén o pensaba, porque realmente é moi típico ir daqui a ali, porque ten unha temperatura suave igual. Flipas os precios, Pero non é barato. Mirei no, preguntei o ChatGPT outro día, porque falei no camiña nai, no, o sea, Pero non é baixa. non é baixa. Non é decembro. Pero sabes? bueno, a temporada alta ainda se verán igual. Sí, é verán, pero quero dicir, eu fun o ano pasado, de feito a Lanzarote tamén. Fai 25 graus, joder. Un bañito na E por a noite no mar. fai 20, por a noite 20. Uf, qué calor, Nah, estáse ben. Sí. Para ir uns días así. A ver, está moi vamos ben. así en plan todo incluido, piscina, whisky, Coca-Cola e lo que surja. Podemos facer un inciso. É o plan que hai, A ver, eu xa que vou, nunca fui un última falla, quero ir. Sabes? Claro, obvio. Tes Vou que- voy a querer un coche e ir, pero bueno. No, non podes ir en coche, tens que pillar unha excursión. Sí. Sí, para que che den toda a volta por aquí clase de... Darános tempo daqui a ali. Cada pouco, hai que mirarlo. Sí, mira. Podemos Sí. facer un inciso. Sí. Sabes que este minuto e medio vai ser o que máis descenso de espectadores teña na historia do podcast. É probable, sí. Bueno. E iso pero- que fixes o chiste de Canarias a África, que eso Pero non mandamos A o ver, que temos que mandar ao final do A ver, podcast. quero o sea aclarar un segundo Sí. que non é un chiste. Geográficamente é África, políticamente no, punto. E culturalmente? No. No. Pero Hai que geográficamente sí, non é algo negativo, é que non sei por que hai xente que enfada ali, en plan, tío, No, algo pero non é obxectivo. malo, sí. O sea, non é ni malo Prefires ni bo. pertencer a Europa? Europa, Non é nin malo nin bo. claro, geográfica é a placa tectónica de África que se faga eu. Lín outro día unha cousa que é bastante curiosa. Vou ver, mentras falas vou mirar ChatGPT por encima a ver se vexo un dato foie. Sabedes, teño o dato foie, bueno, dar. Bueno. Sabedes que antes de nacer tedes un 15% de posibilidades de ter nacido na India? Sí, o vin outro día. Burrada, Fuá, Fuá. Dato foie, Menos mal. Para que se anden queixando os canarios dos que nacen en África, non, ni. Da que librei. Cuidado, que esos Hostia. trenes non van como ave, No. Hai Non hai tantos avións. Efectivamente. Bueno, vémonos despois das novas vacacións. Beijiños para Beijiños. para todos voces. Xa teño dato Simón. foie. Perdón. Podes decir o dato foie así, rápido. Beijiños. Foie. O dato foi. Rubén Darío naceu en Nicaragua. Vale. Fuá. Por certo, foie o que se fixo coa Oca, petróleo. Sí. Palma, Fiwi, Palma.